Boa tarde. Damos comenzo á sesión plenaria de hoxe, 27 de xullo. O primeiro punto é a aprobación, se procede, da acta do pleno do 29 de xuño de 2017. Algúnha manifestación? Un pequeno detalle. Na páxina número 15, na miña intervención, señor voceiro de Son, 1, 2, 3, cuarta liña, que digo perseguindo unhas pautas. Sona raro, eu supoño que dixen, cando menos quixen decir, seguindo unhas pautas, non perseguíndoas. Simplemente era eso. Tomamos nota. Ben, pois con esa apreciación enténdese aprobada por unanimidade. O punto número 2 é dar conta do informe sobre o cumprimento da Lei de Morosidade correspondente ao segundo trimestre do 2017. Damos conta. O punto número 3 é dación de conta do escrito do Grupo Municipal do Partido Popular, composición definitiva, comisións informativas municipais e mesa de contratación. Ben, dase conta do escrito presentado polo Grupo Municipal do Partido Popular co rexistro de entrada 4.896 do 30 de xuño, polo que se comunica co portavoz titular será don Golaje Caramelo, suplente don José Ángel Vieiro Amor. Ao mesmo tempo, e ao veiro do artigo 125 do ROF, se comunican entre outros os integrantes das comisións informativas, así como da mesa de contratación de obras permanente. Polo que de conformidade co acordo plenario do 7 de xullo, así modificado en su momento polo de 26 de maio de 2016, a vista dos escritos presentados, as composicións definitivas quedarían do seguinte xeito: a composición definitiva da Comisión Informativa Permanente de Asuntos Xerais do Pleno, polo Grupo Municipal do PSDG-PSOE, alcaldesa presidenta, como presidenta da comisión, e suplentes por orden de suplencios tenentes de alcalde. Por veciños de Bergondo, titular Francisco Manuel Fian Torreiro, suplentes María Loreto Caseiras Arroyo e Alicia María Souto Ramos. Polo Partido Popular, titular José Ángel Vieiro Amor, suplente Golaje Caramelo. Son de Bergondo a Nova, titular Juan Antonio Fariña Pedreira, suplente Loiva Bío Veiga e concellera non adscrita Antonio María Sanjurjo Seijas. A composición definitiva da Comisión Informativa Especial por o seguimento estudio e informe do PEXON sería a seguinte: por o PSDG-PSOE, a alcaldesa presidenta como presidenta, suplentes por orden de suplencios tenentes de alcalde. Veciños de Bergondo, Francisco Manuel Fabián Torreiro como titular, suplentes María Loreto Caseiras Arroyo e Alicia María Souto Ramos. Polo Partido Popular, Golaje Caramelo, titular, suplente José Ángel Vieiro Amor. Son de Bergondo a Nova, titular Juan Antonio Fariña Pedreira, suplente Loiva Bío Veiga, concellera non adscrita Antonio María Sanjurjo Seijas. A composición definitiva da Comisión Informativa Especial para o Seguimento e Estudio de Materia de Verquidos Medioambientais é a seguinte: polo PSDG-PSOE, alcaldesa presidente, suplentes pola orden de suplencios tenentes de alcalde. Veciños de Bergondo, titular Francisco Manuel Fian Torreiro, suplentes María Loreto Caseiras Arroyo, Alicia María Souto Ramos. Polo Partido Popular, José Ángel Vieiro Amor, titular, suplente Golaje Caramelo. Son de Bergondo a Nova, titular Juan Antonio Fariña Pedreira, suplente Loiva Bío Veiga e a concellera non adscrita Antonio María Sanjurjo Seijas. A composición definitiva da Comisión Especial de Contas, polo PSDG-PSOE, alcaldesa presidenta como presidenta da comisión e suplentes os tenentes de alcalde pola orden de suplencia. Veciños de Bergondo, titular Francisco Manuel Fabián Torreiro, suplentes María Loreto Caseiras Arroyo, Alicia María Souto Ramos. Polo Partido Popular, titular Golaje Caramelo, suplente José Ángel Vieiro Amor. Son de Bergondo a Nova, Juan Antonio Fariña Pedreira, titular, suplente Loiva Bío Veiga, concellera non adscrita Antonio María Sanjurjo Seijas. E a composición nominal definitiva da mesa de contratación permanente de obras sería a seguinte: presidenta alcaldesa dona Alejandra Pérez Máquez, suplentes pola orden de suplencios tenentes de alcalde. Vogais polo PSDG-PSOE, Francisco Javier Santos Maseda, titular, suplentes José Ramón Lorenzo Caro, María Begoña Calviño Dorado e Patricia María Vázquez Figueroa. Por veciños de Bergondo, titular Francisco Manuel
Fabián Torreiro, suplentes María Loreto Caseiras Arroyo e Alicia María Souto Ramos. Polo Partido Popular, José Ángel Vieiro Amor, titular, suplente Iago Laje Caramelo. José de Bergonda Nova, titular, Juan Antonio Fariña Pedreira, suplente Loiva Bío Veiga. Concellera en Esquita, Antonio Marías Jogosecas, Roberto Chao Gavilán, arquitecto municipal, Juan Carlos Gómez Pérez, arquitecto técnico, Laura Gutiérrez Ortiz, interventora municipal, Ana María Cacharrón Castelo, secretaria municipal, e secretaria da mesa, Rosa María Calviño Calvete, un funcionario que legalmente substitúa. Ben, pois damos conta. O punto número 4 é a aprobación da conta xeral do exercicio económico 2016, acordo que proceda. Ben, a proposta é a seguinte. Unha vez rendidas pola Alcaldía os estados de contas anuais, a intervención municipal nos termos do establecido no artigo 212 do Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, polo que se aprobou o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, procedeu, segundo a Providencia Alcaldía do 20 de abril 2017, a formar a conta xeral, emitindo un informe de data 27 de abril 2017 que acompaña a mesma, no que, entre outros extremos, informa sobre a regra 49.4 de Instrucción de Contabilidade, que establece que la aprobación de la cuenta general es un acto esencial para la fiscalización de esta por los órganos de control externo, que no requiere la conformidad con las actuaciones reflejadas en ella ni genera responsabilidad por razón de las mismas. A Comisión Especial de Contas, en sesión celebrada o 25 de maio de 2017, dictaminou favorablemente a Conta Xeral 2016, procedéndose a súa exposición pública no Boletín Oficial da Provincia número 106 de data 7 de xuño de 2017, transcurrido o prazo sinalado no artigo 212.3 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, sen que se producisen reclamacións en cumprimento do disposto no artigo 212.4 do citado texto legal, proponse ao Pleno da Corporación que, previo do expediente, adopte o seguinte acordo. Primeiro, aprobar a conta xeral do Exercicio Económico 2016 co desglose de contas estados que a forman e que a continuación se indica. Balance de situación total activo e pasivo exercicio 2015, 26.665.718,67 euros. Exercicio 2016, 28.357.216,45 euros. Conta de resultado económico patrimonial, aforro exercicio 2015, 361.494,23 euros. Exercicio 2016, 1.112.870,51 euros. A liquidación do orzamento, o estado orzamentario do exercicio 2016, por conceptos, operacións correntes, delitos recoñecidos netos 5.868.864,74 euros, obrigas recoñecidas netas 4.501.632,42 euros, resultado orzamentario 1.367.232,32 euros. Operacións correntes non financeiras, delitos recoñecidos netos 441.006,51 euros, obrigas recoñecidas netas 1.061.219,80 euros, resultado orzamentario negativo 620.230,29 euros. Total de operaciones non financieras, dereitos recoñecidos netos 6.309.871,25 euros, obrigas recoñecidas netas 5.562.852,22 euros, total resultado orzamentario 747.019,3 euros. Activos financeiros, dereitos recoñecidos netos 4.426,31 euros, obrigas recoñecidas netas 8.253,82 euros, resultado orzamentario negativo 3.827,51 euros. Total de operaciones financieras, coincide co dito. Resultado orzamentario do exercicio equivale a dereitos recoñecidos netos comporta 6.314.297,56 euros, obrigas recoñecidas netas 5.571.106,4 euros, resultado orzamentario 743.191,52 euros. Axustes, créditos gastados financiados co remanente de tesourería para gastos xerais 707.893,22 euros, desviacións de financiación negativas de exercicio 214.450,95 euros, desviacións de financiación positivas de exercicio 314.045,62 euros, total de axustes 608.298,55 euros, resultado orzamentario xustado 1.351.490,7 euros. Estado remanente de tesourería, fondos líquidos na tesourería 5.640.235,5 euros, delitos pendentes de cobro 14.756,76 euros, obrigas pendentes de pago
476.809,45 euros, cobros realizados pendentes de aplicación definitiva, negativo 19.176,86 euros. Resultado tesourería total 5.159.000, 5,50 euros. Exceso de financiación afectada 60.155,8 euros, remanente de tesourería para gastos xerais 5.098.850,42 euros. Delitos obrigas pendentes de exercicio 2016, obrigas pendentes de pago, delitos pendentes de cobro, de orzamento corrente 0, obrigas pendentes de pago de orzamento corrente 266.435,60 euros, remanentes de crédito comprometidos 822.244,17 euros, non comprometidos 1.194.020,80 euros. Memoria completa, amplía e comenta a información contida no balance, na conta do resultado económico patrimonial e no estado de liquidación do orzamento. Segundo, que se proceda a render ao Consello de Contas da Xunta de Galicia referida a conta xeral de acordo co previsto no artigo 215.5 do texto refundido da reguladora das facendas locais. Ben, pois xa na Comisión Especial de Contas comentamos os extremos da conta xeral e ainda así, imos facer un breve resumen. Como xa se especifica na proposta, non se require da conformidade cas actuacións reflexadas en ela. Iso quere dicir que, como vimos dicindo tamén todos os anos, a conta xeral ao final o que fai é a foto realmente do traballo feito. E hai que distinguilo moi ben entre o orzamento, que é un documento político, e isto que é un documento contable, e en donde, basicamente, o que se recolle é o traballo feito durante todo o exercicio, e que é básico tamén poder aprobalo por parte do Pleno para poder rendelo ao Tribunal de Contas. Aí se especifica a boa situación financiera do Concello con un resultado orzamentario axustado. Eso nos leva a que agora nos vexamos en condicións para poder facer suplementos sempre coas condicións tamén que nos marca a normativa estatal, obviamente, e que nos ten bastante suxeitos, pero, polo menos agora nos dá un respiro. Tamén damos conta tamén expresamente dos reparos que houbo tamén no exercicio anterior e que, salvo error ou omisión pola miña parte, son 45. Dos máis salientables, realmente polo número, son os relativos á contratación de actividades de cultura e deporte, sobre todo para o verán, dado que rematara o contrato no seu momento, e para empezar xa con un exercicio novo, con un curso novo, se empezou posteriormente. Dicir que esta é unha situación que xa está a día de hoxe solucionada. E estábamos falando xa de 14 reparos. 12 reparos son os que forman as facturas do non contrato precisamente de iluminación. Situación que é certo que se ven acumulando durante nos últimos exercicios, e na que eu xa expliquei tamén pormenorizadamente na Comisión de Contas que os intentos que levábamos facendo para realmente intentar conseguir ter un prego axustado ao Concello e ás condicións do noso Concello, e que poidéramos licitar por fin o servicio de mantemento de alumeado público. Estamos a piques, como informei no seu momento, nos solicitaron da FAEPAC unha última documentación e contamos con que a volta xa de vacacións porque poidamos xa licitar esta cuestión e que quede xa solucionado. Outra serie tamén de reparos se refiren a cuestións de persoal, a transporte, tamén o transporte escolar debido ás obras na escola de Lubre, a facturas en algún cementerio por non poder distinguir a auga do cementerio público municipal do cementerio parroquial, a unha obra que aínda viña tamén con reparo que era o saneamento en Sampaio, tamén algún contrato menor sin ter solicitado no seu día 3 orzamentos, e igualmente actuacións que fixemos tamén conducentes a ter subvencións do INEGA, tamén gastos a maiores tamén de temas de emprego relacionados con plan de emprego da Diputación, a parte que non se financiaba. E
e tamén un tema de unha obra tamén dun muro en Armuño. Todos estes reparos xa foron enviados no seu día ao Tribunal de Contas cos propios decretos de levantamento. Aínda así, obviamente, a normativa o que di é que se dé conta tamén agora, así o facemos, igual que damos conta, repito, da conta xeral, va da redundancia, e que solicitamos, se non é o voto favorable, se polo menos a abstención, xa que o que queremos, como sempre, pois é que o Tribunal de Contas sexa quen fiscalice as contas do Concello de Bergondo. Ten a palabra a concelleira non escrita. Bueno, yo creo que usted lo dijo al inicio de su intervención, ya se habló bastante largo y tendido en la comisión informativa. Habla usted de los 45 reparos de intervención que yo también le mencionaba en la comisión, con el agravante de que la mayoría son repetitivos en el tiempo. Me sorprende que se siga trabajando y actuando de la misma manera, y con esto hago referencia a los contratos que usted también acaba de mencionar de la empresa eléctrica, que a mí me parece que nos están saliendo caros, y que yo le comentaba que si en vez de llamar a una sola empresa trabajásemos con 2 o 3, pues probablemente el precio variaría significativamente. Es cierto que de la cuenta no tengo ninguna duda, es una labor plena de intervención y que como tal cuenta está cuadrada. Pero como creo que seguimos en la misma línea de actuación que años anteriores, mi respuesta, que sé que le va a satisfacer, va a ser también en la misma línea. Mi voto es abstención. Ben. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Gracias. Pois nós imos votar en contra da aprobación da conta xeral, xa que unha vez vista a documentación que nos reflectiu o Concello, puidemos constatar un gran número de reparos suspensivos, sobre todo en contratacións menores. Contemplamos desta maneira que hai unha meirande parte de contratos que non se ciñen na súa totalidade a normativa vixente. E non é que o digamos nós, están a decir os funcionarios que se encargan da fiscalización das contas neste Concello. Non é que estemos en contra das contas, que o único que fan é debuxar a situación patrimonial e financeira desta entidade, senón que estamos en contra da xestión levada a cabo por este goberno. Estas contas o que reflicten a vista do gran número de reparos e incapacidade de xestión e planificación para prever as actuacións que se desenvolven no Concello, sobre todo no relativo aos reparos sobre as contratacións. Non somos oposición e, como tal, temos que facer unha labor de control e fiscalizadora, polo cal, como xa dixen antes, o noso voto vai ser en contra. Gracias. Estou de acordo con vostede na última parte. Vostedes o que teñen que facer é precisamente ese control de fiscalización. Non estou de acordo, obviamente, na incapacidade de xestión, xa que moitas veces son cuestións sobrevenidas e, obviamente, o que temos é que manter igualmente os servicios aos veciños. Pero se vostedes votan en contra, cal pensan que sería realmente a conta ben feita? Se cando un vota en contra é porque ten outra proposta para plantexar. Cal sería a proposta do Partido Popular para a aprobación da conta? E aí é donde indico, donde quero outra vez indicar, bueno, incluso repetirlle o que di na propia proposta. La aprobación de la cuenta general es un acto esencial para la fiscalización de esta por los gobiernos de control externo que no requiere la conformidad con las actuaciones reflejadas en ella ni genera responsabilidad por razón de las mismas. Precisamente por eso, porque vostedes, aínda que votasen a favor da conta, non quere dicir que estén votando a favor da xestión do goberno, nin moito menos, nin siquiera que a súa abstención. Eso, en todo caso, sería unha cuestión que vostedes terían que explicar, e tal e como fixo vostede agora. Eu que quero que entendan realmente que o voto en contra da conta o que significa, en último caso, sería non poder remitir a conta ao Tribunal de Contas, que é realmente quen ten que fiscalizar. Votar a favor da conta xeral non significa nunca estar a favor da execución, ni moito menos. É simplemente, e neste caso o explicaba tamén bastante ben a concelleira non escrita, é que a intervención fixo o seu traballo. Falta algún documento aquí? Vostedes poderían votar en contra se aquí faltase algún documento dos legalmente establecidos e do que realmente se ten que preparar. Falta algún documento?
entendo que non, porque vostedes non fixeron referencia a eso e me consta que non. Entonces, solamente, para que tamén se entenda que o voto en contra unha vez máis, que o voto a favor ou a abstención non significa estar a favor da xestión política nin tampouco da xestión económica no Concello. A conta non vai a facer iso. A conta o que vai é contabilizar. Este é o resumen, a contabilización, e o que fixo a intervención foi contabilizar as facturas que políticamente xeneramos nós. E, obviamente, ou está bien ou está mal. E se non, sí que se estaría dubidando deso. Por tanto, esa función fiscalizadora se pode facer de igual xeito, aínda non votando en contra. Non, pero non puxemos en dúbida a función dos funcionarios en ningún momento. Xa o sei, pero vostede está votando en contra. Está votando en contra incluso de que outro órgano superior poida fiscalizar a conta de Bergondo. É que parecenos que hai un grande número de reparos suspensivos que se poderían haber solucionado de outra maneira. Por suposto. E neso tamén llevou a dar eu a razón. O número de reparos é moi inferior xa ao ano anterior e aínda así sigue sendo excesivo. A mí non me fai ningunha gracia ter que facer decretos de levantamento de reparo, aseguro yo. E aínda así intentamos solventalo. Pero, insisto, vostedes poden estar plenamente en desacordo coa política, coa xestión económica e non, en cambio, votar en contra da conta xeral, que ao final o que se trata é de remitila. Entendemos o sentido do voto da conta xeral. Vale. Ten a palabra o voceiro ou voceira de Veciños de Bergondo. Creo que xa sabe cal vai ser a miña postura. Sin embargo, xa que vostede di que isto é a foto do traballo ben feito, quero recordarlle que estamos no mes de julio. Hasta o de agora, as contas se presentaban no mes de marzo. Non diga eso, mire, para que os que nos están vindo, esa cara que pon para sacarnos crédito, Antón Sánchez García manifesta: quero dar a miña opinión acerca destas contas. Polo únicamente felicitar o traballo técnico que se presentou a documentación en prazo. Marzo de 2008. Estamos en xulio. Bueno, vostede dedique a foto do traballo ben feito. O traballo ben feito dos secretario e interventora, que, por certo, non temos ninguna dúbida. Pero fíjese, temos, por un lado, 4 millóns de euros de remanente, tal e como está o Concello. Por outro lado, parroquias sin alcantarillado. Por outro lado, praias cerradas, RPT sin ejecutar, auditoría Viacua sin ejecutar, pexón retrasado. Non vemos nestas contas, por moito que diga, ningunha cousa moi ben feita, porque fíjese, ten 14 reparos a unha empresa que se prorrogou o contrato, acabouse o contrato e seguiuse sobre el. Por qué? Por falta de previsión. Esta é a foto do traballo que ten. Ten 12 facturas a unha empresa que ano tras ano se sigue contratando sin ni siquiera contrato, solamente se pagan as facturas, e como ben día a concejala nunha escrita, se pode facer de moitas maneiras. Vostede quere que lle diga de que maneiras? Licitando, ou senón contratando a máis de unha empresa. Ten moita razón a concejala nunha escrita. Por outro lado, ten reparos graves de personal, ano tras ano. E me di que nós temos que entender que isto, temos que sacar a foto do Concello, e a foto do Concello é esta. Ano tras ano temos unhos reparos moi graves. Vostede di que efectivamente non lle gusta ter que levantar reparos suspensivos. Pois non o demostra, porque leva 3 anos seguidos ca mesma empresa con reparos suspensivos, leva os contratos cada vez que van a caducar. En vez de licitarse antes de que finalicen os contratos, se prorrogan e despois nos colle o toro. Non? Entón explique os 14 reparos que ten desa empresa precisamente de actividades culturais. Ten 14 reparos. Se poderon evitar? Sí. Como? Licitando en tempo, en forma, non esperando a que nos caduque. Como nos pasa sempre. A guardería houve que prorrogala porque vostede decidiu prorrogala. Entonces, non me diga vostede que aquí se fan as cousas ben. A foto que temos do Concello é que se vostede tanto interés ten en que votemos a favor, coño, faga as cousas ben. Hai reparos gravísimos de personal, de fai moitos anos. Parece que non é certo tampouco o que lle digo. Entonces, que quere que lle diga de este resumen de contas? Nós temos que facer labor de oposición. A nosa proposta será mellor ou peor, pero ten vostede unha empresa que ano tras ano ten reparos.
3 anos seguidos. Non é un, nin dous, nin 3 anos, non adoptou ninguna medida. Ten unha empresa con 14 reparos porque non se fixeron ben as cousas. Ten vostede reparos de personal moi graves. Entonces, ahora, como todo isto é mega fantástico e bonito, voulle votar a favor. Non, mire, tengo que facerme labor de oposición, por tanto, non lle podo votar a favor. Ben, vostede o que pretende entón é que non se fiscalice por parte do órgano que ten que fiscalizar isto. Efectivamente. Ben, pois efectivamente, vostede non quere que se... Señor concelleiro, xa rematou. Xa rematou. E como sempre, con graves mentiras. Con graves mentiras. No. Sí. Pare. Con graves mentiras. A ver, vamos a enumeralas. Non quero que máis enumere. Señor concelleiro, cale xa, porque xa rematou o seu turno. Xa está. Punto. Vale? Aquí se prorroga porque lo quiere la alcaldesa el tema de la guardería. Eso veo a pleno, unha vez máis. Unha vez máis. Ben, xa yo dixe no seu día, parece que non o entenderon. Siguen sin entendelo. A pesar de anos que levan vostedes aquí, siguen sin entender realmente como funcionan as contas no Concello e o que significa a conta xeral. E lle vou a decir o que lle dixen ao voceiro do Partido Popular. Si vostede vota en contra, por que? Que é o que está mal nesta documentación? Que é o que está mal na documentación para que se poida remitir? Falta algún documento? Vostedes o farían de outra maneira? Non. Vostedes non farían a conta de outra maneira. Vostedes farían a execución de outra maneira, probablemente, si que poideran. E bastante peor, por certo. Vostedes farían os orzamentos de outra maneira, probablemente. E de feito así é. Porque o orzamento é un documento político. A conta xeral non. A conta xeral o que fai é reflectir realmente o resultado do ano anterior. E siguen vostedes intentando confundir a xente, e o confunden. Eu fui a primeira que falou dos reparos. Mentira que se leven 3 anos sin facer actuaciones. Levamos facendo durante 3 anos actuacións para conseguir realmente ter esa situación. Sí, señora concelleira, a pesar... Bueno, yo dixen a vostede na Comisión de Contas, e a pesar diso, e lle fixen todo un relatorio de como fixéramos unha contratación externa, como primeiro contáramos coa Diputación, que os plegos que nos mandaron non nos enviaran, e que ahora estamos precisamente xa chegando a fin coa FAEPAC. Yo expliquei a vostede, e aínda así di que non fixemos nada. No, pois sí que actuamos. Polo tanto, efectivamente, temos reparos que non quixéramos ter. E vostede incide neso. Incide tamén nunha situación de que non se fixeron obras e que non se fixeron máis cousas porque temos un remanente e temos deficiencias. Por suposto, xa veremos despois, cando se trate de traer as propostas a pleno e demais, e vostedes están de acordo con iso. E mire, os reparos de persoal, xa nos gustaría nós telos realmente, xa non ter reparos. Fale con Montoro. A día de hoxe, Bergondo e todos os concellos temos esos contratos reparados. Todos. Porque estamos precisamente atados coas más en cuestións de persoal. Pero somos todos. Claro, é que ese é o tema. Que a non se nos pode botar a culpa do que teñamos. E políticamente temos a culpa, mellor, efectivamente, de algunha xestión que poidera ser mellor e, se non, polo menos diferente. E por eso estamos en partidos políticos distintos. Pero non dende logo de accións que veñen provocadas por situacións que se dan noutras administracións e que nos están precisamente, por un lado, conxelando os temas de persoal, conxelando que non poidamos facer uso dos remanentes excepto ata o de agora. Nos levamos precisamente cunha situación bastante boa financiera sen poder facer uso durante anos e non precisamente por culpa nosa. Polo tanto, a ver, non, señor concelleiro, e por certo, non sei, a ver cantos concellos daqui ao redor fixeron a Comisión Especial de Contas en tempo, en plazo e tempo, antes do 1 de xuño, como se ven facendo sempre, en maio, sobre 20 e tantos de maio, a conta xeral no pleno de xullo. En xullo non é nada habitual. Por qué? Porque sabe cando hai que rendir? Antes de outubro. E me vi vostede dicindo que estamos incumprindo os prazos, que incumprimos os prazos, e que, Dios mío, e claro, que se no ano 2008 en marzo, non é habitual ter cerrado precisamente en marzo, unha cousa é a liquidación da conta e outra é xa ter a conta completa. Polo tanto, non intente tampouco enganar a xente. Se vostede quere votar en contra, pois xa está. Vote vostede en contra. Vote vostede en contra de que alguén superior a nós poida fiscalizar as contas. Ten a palabra o concello. Non lle fixen ninguna alusión. Simplemente contestei as súas preguntas. Me chamou gran mentira. Lle contestei as súas preguntas. Ten a palabra o voceiro... No, mire, disculpe. Ten a palabra o voceiro de Anova.
Que conste en acta que a señora alcaldesa non dá o turno de palabra, Non fixen alusións. fixo alusión dicindo que teño grandes mentiras, por tanto, lle Lle exijo... contestei. Vostede a mí non é quen para exigirme nada. Lle exijo que me dé a turno de palabra. Ten a palabra o concelleiro, o voceiro de Anova. Vostede non é quen para exixir tampouco. Non me veña vostede tampouco con exixencias, señor concelleiro. Punto. Señor. E non diu ni unha sola proba. Todas. No, todas. Señor, Ni unha ten a sola palabra o voceiro de Anova. O noso voto vai ser favorable precisamente a que se envíen as contas ao Tribunal de Contas para que sexan fiscalizadas e para que tal cuestión teña lugar, pois lógicamente teñen que ir aprobadas. Ben, votos a favor da conta. Abstencións. Votos en contra. Ben, enténdese, por tanto, aprobada. Ben, o punto número 5 é a designación dos membros da corporación que integrarán o Consello de Relacións Veciñais. Acordo que procede. Ben, a Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, en xuntanza ordinaria do 20 de xullo de 2017, ditaminou por unanimidade de votos a favor a seguinte proposta de acordo. Visto disposto no artigo 20 do Regulamento Orgánico de Participación Veciñal do Concello de Bergondo, publicado no Boletín Oficial da Provincia número 87, data 9 de maio de 2016, no que se establece que os membros da corporación que formen parte do Consello de Relacións Veciñais serán designados polo Pleno do Concello por proposta de cada grupo municipal, presentados polos grupos municipais as correspondentes propostas, propón o Pleno a adopción do seguinte acordo. Único. Designar ao beiro do disposto no artigo 20 do Regulamento Orgánico de Participación Veciñal do Concello de Bergondo os membros da corporación que formarán parte do Consello de Relacións Veciñais logo das propostas dos correspondentes grupos municipais. Son as seguintes. Grupo Municipal do PSDG-PSOE, titular Patricia Vázquez Figueroa, suplente José Ramón Lorenzo Carou. Grupo Municipal de Veciños de Bergondo, titular Alicia María Souto Ramos, suplente María Loreto Caseiras Arroyo e Francisco Manuel Fafián Torreiro. Grupo Municipal do Partido Popular, titular José Ángel Vieiro Amor, suplente Iago Laje Caramelo. Grupo Municipal Son de Bergondo Anova, titular Juan Antonio Fariña Pedreira, suplente Eloi Babío Veiga. Concellero non adscrita Antonio María Sanjurjo Seixas. Ben, son as propostas feitas polos propios grupos municipais. Algúnha manifestación? Enténdese tanto aprobada por unanimidade. O punto número 6 é a aprobación inicial da modificación primeira do Regulamento Orgánico de Participación Veciñal do Concello de Bergondo. Ben, a Comisión Informativa ditaminou por maioría de votos a favor e propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. O artigo 69.1 da Lei Reguladora das Bases de Réxime Local establece que as corporacións locais facilitarán a máis ampla información sobre a súa actividade e participación de todos os cidadáns na vida local. No seu punto 2 engade que as formas, medios e procedementos de participación que as corporacións locais establezcan no exercicio da súa potestade de organización non poderán en ningún caso menoscabar as facultades de decisión que corresponden aos órganos representativos regulados pola lei. Así, o artigo 70 da Lei de Bases tras a súa modificación operada pola Lei 57/2003 de 6 de decembro de medidas para a modernización do goberno local, establece que os concellos deberán establecer e regular en normas de carácter orgánico procedementos e órganos adecuados para a efectiva participación dos veciños nos asuntos da vida pública local, tanto no ámbito do municipio no seu conxunto como nos distritos, no suposto de que existan no municipios de banditas divisións territoriais, regulando no seu punto 2 o exercicio da iniciativa particular. O beiro aceitar a competencia, o Concello de Bergondo aprobou definitivamente a sesión plenaria ordinaria do 28 de abril de 2016 o Regulamento Orgánico de Participación Veciñal do Concello de Bergondo, publicándose no Boletín Oficial da Provincia número 87, 9 de maio,
o gobeiro da súa regulación puxose en marcha o Consello de Relacións Veciñais, regulado no seu título terceiro, con unha xuntanza constitutiva o 22 de maio de 2017. Na bendita xuntanza decidiuse redactar un regulamento de funcionamento do réxime interno citado Consello, que na súa redacción, e para ser máis operativo, conlevaría a modificación dun artigo do Reglamento Orgánico Participación Veciñal do Concello de Bergondo en canto a maioría exixida para a válida celebración das súas sesións, así como a corrección no outro artigo do nome do órgano veciñal. Polo que proponse a adopción do seguinte acordo. Primeiro, ratificar o contido íntegro do expediente na súa consecuencia, aprobar inicialmente a modificación primeira do Regulamento Orgánico de Participación Veciñal do Concello de Bergondo, que se transcribe como anexo a presente proposta. Segundo, continuar a tramitación do expediente remitindo edicto ao Boletín Oficial da Provincia a fin de que, de conformidade co disposto no artigo 49b da Lei de Bases, se proceda a información pública a audiencia aos interesados durante o prazo de 30 días hábiles que comenzarán a contarse a partir do seguinte ao de bendita publicación, inserindose copia de edicto no tabuleiro de anuncios deste Concello. Terceiro, no caso de que se presente reclamacións ou alegacións contra o citado expediente, procederase a súa resolución previos os informes oportunos polo pleno corporativo, procedéndose unha vez resolta a aprobación definitiva do expediente a publicación íntegra do texto do regulamento no Boletín Oficial da Provincia. E cuarto, no caso de que non se presente reclamacións ou alegacións contra o expediente, considerarase que o mesmo queda aprobado definitivamente sen necesidade de acordo posterior, procedendo seguido a publicación indicada no apartado precedente de conformidade co disposto no artigo 49c da Lei de Bases de Réxime Local. Pois ben, como se indica xa na proposta, nesa xuntanza constitutiva do 22 de maio, a parte de facer a proposta do regulamento orgánico do propio Consello de Relacións Veciñais, pois tamén diu lugar á modificación do propio regulamento orgánico de participación veciñal, pois eso, no artigo 21, en donde para a válida constitución do Consello se requerirá a asistencia dun tercio dos seus membros, e despois está no artigo 23, en donde había un erro e se falaba de membros do Pleno en vez de membros do Consello. Por lo tanto, esas son cuestións xa faladas na propia xuntanza. Algúnha manifestación? Téndese aprobado por unanimidade. Sí, non? Por unanimidade? O punto número 7, aprobación inicial do Regulamento Orgánico de Funcionamento e Réximen Interno do Consello de Relacións Veciñais do Concello de Bergondo. Acordo que proceda. Ben, a Comisión Informativa ditaminou por maioría de votos a favor e propón o Pleno a adopción do seguinte acordo. O artigo 69 da Lei de Bases de Réxime Local establece que as corporacións facilitarán a máis ampla información sobre a súa actividade e participación de todos os cidadáns na vida local. No seu punto 2 engade que as formas, medios e procedementos de participación das corporacións locais que establezcan as corporacións locais no exercicio da súa potestade de autoorganización non poderán en ningún caso menoscabar as facultades de decisión que corresponden aos órganos representativos regulados pola lei. Así, o artigo 70 bis da Lei de Bases, na modificación operada pola Lei 57/2003 de 16 de decembro de medidas para a modernización do goberno local, establece que os concellos deberán establecer regular en normas de carácter orgánico procedementos e órganos adecuados para a efectiva participación dos veciños nos asuntos da vida pública local, tanto no ámbito do seu municipio como no seu conxunto, como nos dos distritos, no suposto de que existan no municipio de benditas divisións territoriais, regulando no punto 2 o exercicio de iniciativa particular. O abeiro da citada competencia, o Concello de Bergondo aprobou definitivamente a sesión plenaria do 28 de abril do ano pasado o Regulamento Orgánico de Participación Veciñal do Concello de Bergondo, publicándose no Boletín Oficial da Provincia número 87 de 9 de maio. O abeiro da súa regulación puxose en marcha o Consello de Relacións Veciñais, regulado no seu título terceiro, con a xuntanza constitutiva o 22 de maio de 2017. Na dependente xuntanza decidiuse redactar un regulamento de funcionamento do réxime interno citado Consello, coas achegas suxeridas polas entidades e asociacións veciñais na citada xuntanza, polo que proponse ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, ratificar o contido íntegro do expediente na súa consecuencia aprobar inicialmente o Regulamento Orgánico de Funcionamento e Réxime Interno do Consello de Relacións Veciñais do Concello de Bergondo, que se transcribe como anexo á presente proposta. Segundo, continuar a tramitación do expediente remitindo edicto ao Boletín Oficial da Provincia a fin de que, de conformidade co disposto no artigo 49b de Bases, se proceda a información pública a audiencias interesados durante o prazo de 30 días hábiles que comenzarán a contar a partir do seguinte o da publicación de bendita publicación e sendose copia do edicto no tabuleiro de anuncios deste Concello. Terceiro, no caso de que
se presenta reclamacións ou alegacións contra o citado expediente, procederás a súa resolución propios os informes oportunos polo pleno corporativo, procedendo son haber resoltas a aprobación definitiva do expediente e a publicación íntegra do texto do regulamento no boletín oficial da provincia. E cuarto, no caso de que non se presenten reclamacións ou alegacións contra o expediente, considerarase que o mesmo queda aprobado definitivamente sen necesidade de acordo posterior, procedéndose de seguido a publicación indicada no apartado precedente consonte co disposto no artigo 49C da Lei de Bases de Réxime Local. Ben, pois unha vez máis, tamén na mesma xuntanza, a partir dun documento que se leva, un documento inicial, e despois das suxerencias tamén que ali se fixeron, bueno, pois se fai esta proposta de regulamento, pois xa digo, coas suxerencias que se manifestaron e cas que quedamos tamén de acordo na propia xuntanza os que estábamos ali presentes. Algúnha manifestación? Enténdese por unanimidade? Sí, unanimidade. O punto número 8 é a aprobación do proxecto nomeado reparación asfaltado a base de aglomerados asfálticos dos camiños, intersección da estrada provincial de P801 co camiño a Pisón, parroquia de Bixoi, e intersección da estrada provincial de P813 co camiño a Outeiro Ouces, parroquia de Ouces. Acordo que proceda. Ben, a Comisión Informativa, en xuntanza ordinaria do 20 de xullo, ditaminou favorablemente, por maioría de votos a favor, e propón ao pleno a adopción do seguinte acordo. Visto o proxecto de obra reparación asfaltado a base de aglomerado asfáltico dos camiños, intersección da estrada provincial de P0801 co camiño a Pisón, parroquia de Bixoi, e intersección da estrada provincial de P0813 co camiño Outeiro Ouces, parroquia de Ouces, obra incluída no Plan de Mellora de Camiños Municipais 2017-2018 financiado pola Axencia Galega do Desenvolvemento Rural, AGADER, redactado polo enxeñeiro técnico agrícola don Pedro Zapata Roel en xuño 2017 con presuposto de execución por contrata de 44.403,48 euros. Visto o informe de bandito proxecto emitido polo arquitecto técnico municipal en xuño 2017, sinalando a necesidade de autorización previa en materia de estradas da Deputación Provincial da Coruña, considerando que o investimento debe ser obxecto de contratación e execución dentro dos prazos sinalados na resolución do 31 de maio de 2017 da Axencia Galega de Desenvolvemento Rural, pola que se aproba o Plan de Mellora de Camiños Municipais 2017-2018 de concesión de axuda ao proxecto de reparación de asfaltado citado, aínda que polo importe a competencia para contratar corresponde a Xunta de Goberno Local por delegación desta alcaldía por resolución 1251 de 13 de decembro de 2016 de conformidade co artigo 22.2ñ da Lei de Bases de Réxime Local, establece que é competencia do Pleno da Corporación a aprobación dos proxectos de obras e servizos cando sexa competente para a súa contratación ou concesión e cando aún non estean previstos nos presupostos. Proponse ao Pleno polo ditame da Comisión a adopción do seguinte acordo. Único. Aprobar o proxecto de obra reparación asfaltado a base de aglomerado asfáltico dos camiños intersección da estrada provincial de P0801 co camiño a Pisón, parroquia de Bixoi, e intersección da estrada provincial de P0813 co camiño a Outeiro Ouces, parroquia de Ouces, obra incluída no Plan de Mellora de Camiños Municipais 2017-2018, financiado pola Axencia Galega do Desenvolvemento Rural, redactado polo enxeñeiro técnico agrícola don Pedro Zapata Roel en xuño de 2017, cun presuposto de execución por contrata de 44.403,48 euros. Ben, comentaba o outro día que si ben a resolución da AGADER do ano pasado era bastante restrictiva no sentido de que condicionaba moitísimo os camiños que se podían contemplar, este ano non era así e realmente actuacións subvencionables pois eran, bueno, pois a ampliación incluso tamén para a seguranza viaria, incremento de longitude sempre, bueno, que supuxera rematar nunha estrada ou noutro camiño, melloras, mantementos e demais. A cantidade que se lle concede mediante a resolución publicada o 31 de maio de 2017 ao Concello de Bergondo foi de 36.709, porque neste caso pois non se subvenciona o IBE.
Vale? Polo tanto, bueno, pois aplicándolle o IBE, pois nos ven dando aproximadamente pois o proxecto que se presentou para a subvención da Agader, que eran os 44.403. Aínda así, como sempre, para esta subvención resulta dificultoso a elección dos camiños, xa que, aínda que é certo que non había os condicionantes do exercicio pasado, sobre todo, o condicionante ben imposto sobre todo xa pola propia cantidade. É dicir, pois, porque tampouco podemos facer un proxecto de máis importe asumindo o propio Concello, co cal, ao final, nos vemos tamén moi limitados en canto aos camiños que realmente poidan cumplir, sobre todo no tema do ancho e largo, é dicir, dos metros que se vayan a asfaltar. Tamén se fixo, como nestes últimos anos, en aglomerados, xa que son camiños financiados, tamén con fondos europeos e que van a ter ademais as oportunas auditorías e revisións e, polo tanto, pois para que dentro de 5 anos pois se poida decir que se mantén igualmente, pois por eso se propón que sean camiños que se fagan xa con ese aglomerado. Ten a palabra a concelleira non escrita. Sí, bueno, yo poco que decir. Supongo que estos dos caminos se eligieron con criterio y rigor y ajustándose al precio, como usted decía. Entonces, pues nada, un voto favorable. Sí, sobre todo, engadir, o criterio é basicamente técnico, é dicir, nos damos políticamente, damos propostas, pero ao final é unha cuestión técnica de que cumpla exactamente con todas as condicións da propia orde de Agader. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Gracias. Nos imos votar a favor tamén da reparación de ditos camiños, xa que é unha mellora para os veciños. E queríamos agradecer á Xunta de Galicia que siga apostando polo desenvolvemento do rural a través do financiamento destas obras. Ten a palabra o voceiro de Veciños de Bergondo. Vamos a votar a favor, pero sí que era bo ter algunha previsión para outros camiños que tamén poder entrar en futuros proxectos e para que o próximo ano podamos elegir entre máis camiños e non dous a correr. Eu lle expliquei fai un rato, a propia resolución variaba completamente deste ano, as actuacións subvencionables variaban completamente as do ano pasado que as deste ano. De feito, se fosen as mesmas condicións que as do ano pasado, probablemente non poderíamos acudir, xa que tiñan que pasar estrictamente por explotacións agrícolas ou gandeiras que ademais estivesen dadas de alta, que era o que o ano pasado condicionaba esta orden. Este ano non é así, é dicir, nós non podemos tampouco saber como vai a ser a orden do ano seguinte. Obviamente, unha previsión de asfaltados para un ou outros planes hai que ter sempre, e iso vai en función, obviamente, do estado dos camiños, pero sí que é certo que, que mentras moitas veces non sale a resolución ou o borrador, se algunhas veces se adianta o borrador, para saber o propio texto da orde. Ten a palabra o voceiro de Anova. Sí. Bueno, como explicaba a alcaldesa, comentaba varios aspectos que había que ter en conta este ano. É certo que había diferencias fundamentales respecto ao ano pasado. O ano pasado eran extremadamente restrictivo as posibilidades que existentes, non? Este ano, a pesar de que o abanico, digamos, era máis amplio, é certo que o tema do importe da reparación restrinxía bastante. Tiñas que ter en conta longitudes e metros cadrados para axustar ben o importe da reparación. Despois, o tema importante tamén, o tema das afeccións para poder ter os permisos rápido. Claro, por exemplo, hai camiños que se descartaron. Este non era a lista inicial, excepto o de Pisón, que aguantou o tipo desde o principio hasta o final, pero algún camiño que estaba no ámbito de influencia dun castro, por exemplo, que non se meteu porque sabíamos positivamente que os permisos se iban demorar ata o punto de que non fóramos capaces de ter a obra executada nos plazos que nos marca a Xunta. Despois, lóxicamente, outra cuestión importante é que había que ter camiños que estiveran deteriorados, non íamos,
polo feito de cumpliran outras condicións non íamos asfaltar, ainda que foran aglomerado, camiños que a día de hoxe pues, tampouco teñen un grado de deterioro apreciables, non? Xa digo, son ou eran varias as posibilidades, ao final estes dous eu creo que son bons candidatos, entre comillas. Ben, votos a favor da aprobación do proxecto. Ben, apróbase, por tanto, por unanimidade. O punto número 9 é o expediente de modificación do orzamento do 2017 mediante suplemento de crédito ou crédito extraordinario. Acordo que proceda. Ben, a Comisión Informativa, en xuntanza ordinaria do 20 de xullo, ditaminou favorablemente e propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Elaborado o expediente sobre modificación de créditos do estado de gastos do orzamento municipal para o actual exercicio 2017 mediante a forma de suplemento de crédito e crédito extraordinario por importe total de 948.174,62 euros para facer fronte ás obrigas a cargo desta corporación relativas aos capítulos 2 e 6 correspondentes a gastos en bens correntes e de servizos e gastos de inversión e tendo en conta o establecido na documentación operante no expediente pero o informe de intervención municipal de ata 14 de xullo de 2017 presentanse os créditos que se pretenden modificar desglosados por aplicacións orzamentarias xunto coa súa financiación. Polo que consecuente propóse ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar a proposta de modificación de créditos baixo modalidade de suplemento de crédito e crédito extraordinario por importe total de 948.174,62 euros, debendo de ser incrementados os créditos correspondentes ás aplicacións orzamentarias que se detallan a continuación e polo importe reflectido. Suplemento de crédito e crédito extraordinario. Capítulo 2, gastos en bens correntes e servizos. Na aplicación orzamentaria 450.227,99, Administración Xeral de Infraestructuras, traballos realizados por outras empresas, cunha consignación inicial de 47.000 euros. Modificacións anteriores 36.242 euros. Incremento de 18.000 euros. A consignación definitiva 101.242 euros. Capítulo 6, inversións reais. Aplicación orzamentaria 160.609,00, o concepto de inversións novas en rede de alcantarillado, consignación inicial 92.277,18 euros, modificacións anteriores 62.241,69 euros, incremento coa actual modificación 403.175,78 euros, consignación definitiva tras a modificación 557.694,65 euros. Aplicación 165.619,00, concepto alumeado público, inversión de reposición, consignación inicial 158.250 euros, modificacións anteriores 19.574,14 euros, incremento na presente modificación 159.037,57 euros, consignación definitiva 336.861,71 euros. Aplicación 454.619,00, concepto inversións de reposición mellora viaria, consignación inicial 315.000 euros, modificacións anteriores 509.280,96 euros, incremento na presente modificación 87.107,12 euros, consignación definitiva 911.988,8 euros. Aplicación 1531.619,00, concepto inversións de reposicións, renovacións de beiras rúas, consignación inicial 60.000, modificación actual 70.000, consignación definitiva 130.000 euros. Aplicación orzamentaria 342.632,00, concepto inversións, reposicións, instalacións deportivas, consignación inicial 231.000, incremento 170.015,62 euros, consignación definitiva 401.015,62 euros. Aplicación 171.625,00, concepto inversións, mobiliario, parques e xardíns, crédito extraordinario 9.671,71 euros, que é a consignación definitiva. Tiña consignación inicial de 0. Aplicación orzamentaria 342.623,00, inversións, concepto inversións, maquinaria e instalacións deportivas, consignación inicial 3.600, modificación actual 3.165,36 euros, total 6.765,36 euros. Aplicación 336.629,00, concepto outras inversións, protección e xestión de patrimonio histórico-artístico, consignación inicial 0,
e crédito extraordinario 12.676,80 euros, que coincide coa consignación definitiva. E aplicación orzamentaria 432.627,00, concepto inversión, proxecto, información e promoción turística, consignación inicial 0, modificacións anteriores 9.613,45, actual 14.714,66, consignación definitiva 24.328,11 euros. Capítulo 6, a totalidade de crédito, consignación inicial 860.127,18 euros, modificacións anteriores 600.710,24 euros, incremento na modificación actual 930.174,62 euros, consignación definitiva logo da actual modificación 2.391.012,4 euros, total do suplemento de crédito 925.816,11 euros, total crédito extraordinario 22.358,51 euros, importe total da modificación 948.174,62 euros. O financiamento desta modificación de crédito proposta realizarase con cargo ao remanente líquido de tesourería co seguinte desglose: remanente líquido de tesourería a esta data 4.070.365,59 euros, remanente empregado noutras modificacións 1.028.484,83 euros, superávit orzamentario 900.577,37 euros, cantidade que se precisa utilizar neste expediente 948.174,62 euros, diferenza cantidade de remanente sobrante 3.122.190,97 euros, remanente empregado por riba do superávit 1.076.082,8 euros, remanente total empregado en modificacións 1.976.659,45 euros. Consecuente coas modificacións acordadas, o orzamento 2017 queda como segue. Resumindo a consignación definitiva dos distintos capítulos do estado de gastos. Capítulo 1, gasto de persoal, consignación definitiva 1.911.029,21 euros. Capítulo 2, gastos en bens correntes e servizos, consignación definitiva 3.586.540,17 euros. Capítulo 4, transferencias correntes, consignación definitiva 245.579,29 euros. Capítulo 6, inversións reais, consignación definitiva 3.434.439,14 euros. Transferencias de capital, capítulo 7, consignación definitiva 0. Activos financieros, consignación definitiva 22.000. O total do estado de gastos, consignación definitiva 9.199.587,81 euros. Segundo, que se continúa a tramitación do expediente coa inmediata exposición ao público durante 15 días hábiles no boletín oficial da provincia no tabuleiro de dictos do Concello. Terceiro, que no suposto de que non se presenten reclamacións contra o mesmo considerarase definitivamente aprobado, debendo cumplirse en ambos trámites a publicación no boletín oficial da provincia no tabuleiro de dictos do Concello. E cuarto, remitir copia do expediente á Administración do Estado da Comunidade Autónoma. Ben, pois como fixen outro día na comisión, vou a facer así tamén unha relación que obviamente están xa na memoria de alcaldía das obras que se traen a este suplemento, obras basicamente financieramente sostibles. Partidas importantes é a que se incluye para o saneamento de Santa Marta Rois, un proxecto que xa foi aprobado no seu día, xa no ano pasado, e que continúa ca súa tramitación. Les decía outro día que incluíramos no orzamento xa o colector de Moruxo e un pequeno colector de Moruxo e o tamén en San Vitorio, e están os tres no mismo proceso, ahora mismo xa neste mes no xurado de expropiacións en Santiago, coa previsión de que realmente en setembro ou en outubro pois xa se poida facer a licitación. Polo tanto, precisamente o que facemos é dotar o crédito para que cando xa teñamos a disponibilidade real efectiva, pois poder empezar coa licitación. Unha tramitación longa, porque xa digo, levamos máis de ano e medio, e aínda así é unha tramitación na que non se parou de traballar, pero xa digo, son tramitacións longas. Se inclúen tamén dúas propostas tamén para unir colectores existentes tanto en Vilanova, entre Vilanova e Moruxo, en Tatín tamén, dous colectores precisamente en donde se poidan unir xa e se poida conectar rede de saneamento existente.
Incluímos tamén unha partida para a mellora enerxética do polígono de Bergondo, non é a primeira vez tampouco, un proxecto que xa leva redactado un par de anos e que conseguiríamos mellorar a iluminación no polígono e tamén baixar obviamente o consumo enerxético. Se tramitou tamén este ano na subvención de parques empresariais, non está todavía resolta esa subvención, que contamos con que sexa tamén agora inminente, e precisamente por esa inminencia e dados os plazos que suele conceder tamén a Consellería de Industria para facer precisamente estas obras, pois necesitamos tamén ter o crédito adecuado. Tamén propoñemos dúas accións relacionadas en Santa Marta, que son un recuamento dunha beirarrúa e tamén dunha illeta e un asfaltado tamén dun camiño. O recuamento da beirarrúa permitirá precisamente que os buses poidan aparcar realmente nun espacio en donde agora queda libre, xa que houve as cesións oportunas despois da construción ali dunha nova vivenda, e así non se interrompe tampouco o tráfico, incluso quedando posibilidade tamén para que algún pai nai poida tamén aparcar en aquela zona onde xa hai posta a día de hoxe unha marquesina. O mismo non, pero parecido tamén nun espacio cedente, resultado tamén das expropiacións en Sampaio, un espacio que a día de hoxe todavía está sin amañar. Precisamente temos o proxecto feito, temos solicitadas as autorizacións tanto a Diputación como a Fomento polas súas afeccións, e é precisamente tamén por organizar aquel espacio e tamén darlle saída tamén a algo que xa había antes, que era de forma, por lo menos agora, peatonal. Propoñemos, tamén traemos a parte correspondente ao que decía antes, o IBE do proxecto de Agader, que non é subvencionable por Agader, entonces consignamos tamén esa partida. Reductores de velocidade e separadores de carril, tamén como medidas de seguridade viaria, sobre unhas basicamente encamiñadas á seguridade peonil, á seguridade do propio peatón. Aínda que nos orzamentos consignamos xa unha proposta de 60.000 euros para a adecuación de beirarrúas, temos un proxecto xa que poideron vostedes ver tamén aquí o outro día, de 70.000 euros, e contamos todavía con ter algunha actuación máis, en donde a proposta xa vai xa non con esa beirarrúa de baldosa, que ademais de ser incómoda e que require un mantemento continuo, pois facer o que se está facendo a día de hoxe xa na maior parte así de concellos, e xa tamén con aglomerados e demais. Propuxemos tamén no seu día nos orzamentos unha partida importante para pistas polideportivas, e aínda así, o proxecto de cubrir a pista daqui de San Cidre é un pouco máis, bastante máis de feito do esperado, que son 296.000 euros, e polo tanto o que se propón é a diferencia. Obviamente estamos falando de cantidades para poder licitar, vai haber baixas porque as vai haber, e non se vai a dar, se vai a invertir esta cantidade porque é o coste inicial, pero non se vai a dar gastado obviamente todo isto, pero sí necesitamos ter a consignación para poder ter a licitación canto antes. E o mismo tamén co resto das pistas polideportivas. Estivemos amañando tamén unhas cuantas, e propoñemos tamén agora o crédito para a de Lubre, que como consecuencia da cuberta aínda sufriu máis danos todavía, xa os tiña, xa de feita era a que peor estaba. Leva tamén moitos anos e require tamén dunha acción importante, e polo tanto tamén propoñemos o crédito para reparar as pistas de Lubre, de Cortiñán e de Rois. Así mesmo tamén sustituir o Parque Biosaludable en Lubre, xa fixo tamén a súa función, e dos primeiros que se instalou no seu momento, e creemos que xa lle toca cambiar porque xa non é posible máis mantemento. Un kit de motorización tamén, da protección do pavimento que se suele poñer tamén habitualmente na senra.
Dúas partidas tamén para sinalización tanto de fontes como de árbores senlleiras, sinalización tamén dunha ruta de senderismo polo Callou, unha partida tamén para unha escultura a Filomena Dato, pois tamén a previsión é que sexa, que isto poida ser, bueno, que teña que estar feito de feito en febreiro para facer a homenaxe da que incluso falábamos onte, e unha partida tamén non excesiva para a limpieza de cunetas, porque aínda o ano pasado se fixo unha partida importante tamén de 30.000 euros para a limpieza de cunetas, e este ano tamén lembrar que os dous proxectos que se van a licitar bueno, un de feito xa rematou o prazo, non? Para presentar as ofertas, non? Non, nos falta o de Regas, que ese ainda non saliu, e é o que me refería eu. O dos aglomerados asfálticos, que está financiado con fondos do POS da Diputación, e tamén o proxecto que veu xa no seu día tamén a pleno de regas asfálticas. Os dous levan limpieza de cunetas e co cal pois se lle vai a dar realmente unha boa limpieza a todas as cunetas dos camiños municipais. Ben, todo isto, como di a propia proposta, supón un total de 948.000 euros, en donde, bueno, creemos que son obras importantes, obras que se poden executar, obras tamén que temos que ter en conta que poidan ser polo menos iniciadas as contratacións neste exercicio, e iso tamén é algo que se debe ter en conta, e non prever actuacións que non se poidan tampouco levar a cabo. Ten a palabra a concelleira non escrita. Sí, gracias. Bueno, cierto es que si se aprueban proyectos, pues hay que dotarlos de partida presupuestaria. Y efectivamente, si no están en los presupuestos, la única manera de incrementarlo es mediante suplementos de crédito o créditos extraordinarios. Pero yo creo que en este momento estamos tirando muy alegremente del crédito. Y me refiero a dos partidas que mencioné el otro día en la comisión. Una es con respecto a las luminarias del polígono, porque, bueno, estamos pendientes de una subvención, es un proyecto de hace 2 años, pero, a ver, yo a lo mejor no considero que sea del todo necesario, porque en el polígono la verdad que la gente circula en coche, no va caminando. Hay otras cosas que probablemente tengan más importancia a la hora de apurar proyectos. Y la segunda cosa, yo me refería el otro día a lo de cubrir todas las pistas polideportivas. A mí me gustaría que a través de la participación ciudadana se hiciese una encuesta sobre si realmente la gente quiere que se cubran todas las pistas polideportivas, porque a mí no me transmiten esa idea en todos sitios. Porque está muy bien para el invierno, pero es que luego llega el verano y pues suele ser un poco un cocedero. Nada máis. Ben, xa lle decía tamén outro día que non todas as pistas se van a poder cubrir porque unhas urbanísticamente e outras polas condicións que teñen, ben sexa por afeccións de fenosa que as falamos tamén no seu momento, non se van a poder levar a cabo. Neste caso, o que si contábamos, o sea, a proposta si foi esta, e tamén é polo sentido de que hai dúas pistas e queremos que unha pista obviamente quedaría sin cubrir e a outra cuberta, co cal estamos incluso dando as dúas opcións. Xa digo, non vamos poder cubrir todas as pistas, pero si creemos que nun espacio como Galicia a forma de que se poidan utilizar é dando esa oportunidade tamén para o inverno. E en canto aos luminarios do polígono, efectivamente hai moitas necesidades tamén básicas no polígono e nos constan e estamos tamén traballando nelas. De feito, saben vos, recordo tamén que o complementario tamén que se incluiu no POS levaba tamén asfaltado xa nas dúas calles, xa nas dúas parroquias que faltaban xa por asfaltar. Todavía non temos esa resolución para poder iniciar esa contratación.
Pero a mellora da iluminación é tamén unha cuestión de aforros, é dicir, trátase tamén de invertir en donde temos acumulado moito punto de luz para que precisamente poidamos ir disminuindo a facturación que paga o Concello, claro. Entonces, sí, estou de acordo con vostede que necesidades hai múltiples, non? Pero bueno, que eu coido con que polo menos, bueno, pois que probablemente este ano pois se nos requiriu documentación e demais e bueno, pois xa digo, non está resolto e esperemos a ver canto nos dan, se é que este ano pois chegamos a cubrilo. Vale, de todos modos, si me permite, sí. Mejorar el consumo, bien, ahorro energético, bien, porque tendremos unas luminarias mejores, pero a mí me gustaría conocer, porque yo llevo, desde que me siento aquí, oyendo hablar de auditoría energética y al final nada. ¿Cuánto es el consumo medio del polígono de Bergondo y cuánto es la previsión de ahorro con el cambio de nuevas luminarias? Figura no proxecto, lle tería que mirar o dato, non o teño ahora aquí, pero precisamente ademais foi unha cuestión e sei que figura expresamente nolo requeriron, aparte de que xa iba, nolo requeriron da Xunta. Se tuvo que mandar un documento aparte, nun documento ese dato. Por lo tanto, bueno, sí, consultándoos yo podo dar. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Gracias. 4 meses máis tarde, preséntanos outro suplemento de crédito, esta vez por case 950.000 euros. Cousas necesarias? Sen dúbida, sí. E nós xa temos solicitado en diversos plenos, como saneamento, as melloras da rede de pluviais e fecais en Tatín, a mellora viaria e da seguridade vial, as marquesiñas dos autobuses. Son cousas que precisa este Concello froito do abandono ao que estivo sometido. Son inversións necesarias, non o dubidamos. Pero non acabamos de comprender como en 4 meses levamos en suplementos de crédito case 1,5 millón de euros. A nosa pregunta é, como non se contemplou estas inversións nos presupostos que presentaron neste plenario? Danos a impresión de que non teñen previsto cal é o estado do Concello. Do contrario, esta millonaria inversión estaría prevista nos orzamentos. Para rematar, imos votar a abstención destas inversións, pero o noso voto non vai cambiar a falta de xestión e previsión do Goberno municipal. Gracias. Non estaba vostede cando tivemos o pleno para aprobar os orzamentos e eu o comentei xa en aquel pleno. O orzamento non o podemos elevar ao infinito, ni moito menos. O noso orzamento, pois, de feito, este ano, excepcionalmente, e por unha cuestión de atrasos referidos ao catastro, pois era máis elevado que nos últimos exercicios. Por lo tanto, nun orzamento que contemplamos son as medidas e as actuacións que queremos, pero tamén as que podemos. E no capítulo de inversións, de feito, se nos quedaba curto, porque realmente había máis necesidades. Pero temos o capítulo de gastos de persoal, temos o capítulo tamén de gastos xerais e, polo tanto, de gasto corriente. E, polo tanto, hai que completar todo iso. Non podemos incorporar nun orzamento, non podemos incorporar o remanente. O remanente, a única forma de utilizalo é precisamente a través dos suplementos de crédito. Polo tanto, Bergondo fai suplementos de crédito porque pode, e a día de hoxe se lle permite coas condicións tamén que se permiten e que están establecidas e que forman tamén parte dos informes de intervención. Outros concellos non poden facer isto porque non teñen tampouco esta capacidade. Teñen que chegar a donde chegan co orzamento e despois que as subvencións que van chegando pouco a pouco. Polo tanto, falta de previsión no seu día? Non. No seu día o que quereríamos era ter metido todo isto. Pero como en algún momento hai que cortar e hai que frenar e hai que decir, pois isto terá que esperar e isto terá que esperar para outra vez, porque non podemos, porque non se pode, pero nin nós nin ninguén. É dicir, se temos 6.600.000, 6.300.000 de orzamento, etc., a eso realmente é o que nos debemos realmente acudir e temos ademais a obriga de facer un orzamento equilibrado. Polo tanto, xa digo, non é unha mala planificación,
De feito, incluso, a ver a quen diga, se quedando 4 millóns de euros todavía de remanente, porque este suplemento non é todavía moito máis, todavía non vai moito máis aló. Ao contrario do que din vostedes, non? Bueno, pois tamén temos que cumplir, xa digo, cos informes e ca normativa. Obras que se poidan executar ou polo menos iniciar a adxudicación neste exercicio. Dicir, o Concello de Bergondo a día de hoxe, pois, a non ser que fora unha cuestión moi excepcional e que fora nun contrato único, pois tampouco podería cometer obras por 2 millóns de euros porque administrativamente sería inviable. Se digo, non sei que fora un único contrato, estamos falando dunha cuestión moi específica, pero o poño como exemplo, aparte de que teríamos tamén informes en contra nese sentido. Por lo tanto, traemos un traemos un suplemento cando todavía hai bastante marxe de actuación durante todo o ano precisamente para poder executalo. E é cando se suelen traer. Noutros exercicios, pois incluso en outubro tamén, cando estábamos curtos de partidas e había que suplementar partidas e demais, pois tamén se verá. Xa digo, non lle podo decir que non traíamos outro suplemento que sexa necesario, non o sei. Pero xa digo, a previsión de obras é a que está feita agora. Temos máis obras pensadas, pero todavía non están en proceso de ter todavía a dotación económica para poder facer a licitación. En todo caso, algunhas terán que esperar ao ano que ven, ao orzamento de 2018. Ten a palabra o voceiro de Veciños de Bergondo. Pois eu sorpréndome que as súas palabras entendo que non vai haber 2 sin 3, o sea, para outubro teremos outro. Non entenda, Hombre, porque mire, o primeiro suplemento de crédito nos dixo que era a panacea. Este xa é a segunda panacea. Sin embargo, voto de menos que non teñamos máis capacidade para asumir máis obras. É dicir, o Concello non tuvese previsión suficiente de ter obras diseñadas no caixón, preparadas para ter consideración económica. Por exemplo, temos praias cerradas ao baño, e non hai ningún maldito proxecto. Vostede di que vai a facer renovar o alumeado no polígono de Bergondo, pero se vostede, por exemplo, suba Luba e Bergondo, ten 800 puntos de luz, nun único proxecto, aforraría moitos máis cartos e dotaría a veciñanza dun método efectivo para poder pasar no inverno, poder pasar no verán. Por exemplo, as limpezas do polígono de Bergondo, temos unha ordenanza que nos exixe tamén a nós facer certas actuacións. O polígono de Bergondo leva bastantes anos sin limpar, das fincas municipales xa non lle digo. Por tanto, con temas de saneamento, podemos ser moito máis viciosos ou ambiciosos ou o que sea. Ahora mismo en Lubre é a única parroquia que non ten ningún metro de alcantarillado útil. Sin embargo, seguro que se tuésemos previsión, pero claro, seguro que en outubro ven outro suplemento de crédito. Por tanto, nos parece un suplemento de crédito escaso. O sea, que van facer, me parece escaso. Ese é un suplemento de crédito. Podo estar de acordo ou non con el, pero pareceme escaso, porque se vai facer un segundo suplemento de crédito depois da panacea do primeiro a solo 3 meses, non era tanta panacea. Para facer un suplemento de crédito, fago ben. Digo eu, non vai a ser que estemos dicindo cousas raras. Por tanto, o noso voto é a abstención, porque é o seu suplemento de crédito, o seu segundo suplemento de crédito, a súa segunda panacea. E creemos que aínda tendo remanente o que non temos é previsión de ter obras. Están agora correndo para facelas, así durante uns anos, durante un ano e pico, estaremos aí suplemento tras suplemento. Xa temos aquí a correveitivo. Vostede mesmo recalcou, hasta en outubro, como outros anos, tamén pode traerse outro suplemento de crédito, por suposto, en febreiro, outra vez en xulio, pero que si nos parece un pouco ilóxico é que, tendo tantas carencias, e sobre todo tendo remanente, non empecemos a espabilar para sacarlo adiante. Sobre todo cando di a Constitución que todos os españoles somos iguales. Hai parroquias que non son iguales unhas a outras. Explíquelle cando queira vostedes veciños de Lubre porque non teñen alcantarillado. Será porque, bueno, por lo que sea, por falta de previsión, supoño. Para non seguir máis, para que non me vou a chamar mentireiro sin datos, o noso voto é abstención, porque é o seu suplemento de crédito, o seu segundo suplemento de crédito. Ben,
Pois sí, lle teño que dicir unha vez máis que comete vostede, pois, algunha mentirijilla. Non sei se é sabiendas, non sei se é sabiendas. Para nós non hai parroquias desiguais, non. E de todas formas, vostede ve este suplemento escaso. Bueno, pois, lle digo, xa unha vez máis, eu non estou na cabeza de Montoro para que nos deixe utilizar os remanentes como nos queiramos. Non. Precisamente temos que cumplir con unha serie de condicionantes. E a día de hoxe, de feito, este suplemento está informado favorablemente. Lembrolle que temos que cumplir con estabilidade e coa regla de gasto. Ben, a vostedes eso entendo que lles dá igual. Si temos obras para mellorar as praias, e unha delas é a que dixen antes, precisamente un colector en Moruxo que está tramitándose, pero que leva un tempo, e eu entendo que os veciños se desesperen. O que non entendo é que un concelleiro desta corporación a día de hoxe non entenda todavía estas cuestións, e ademais o aprobaron aquí, neste pleno, o ano pasado. Por certo, tamén temos a previsión do cambio de iluminación en prácticamente todo o concello. Estamos trabajando en ello. Sí, non se preocupe, esperemos ter boas novas dentro de pouco. Esperemos, xa digo, dentro de pouco. O alcantarillado en Lubre. Invítolle a ver a páxina web da Consellería de Medio Ambiente, en donde aí está o proxecto precisamente que conecta a rede existente en Lubre. Esa tramitación é longa. Xa o ano pasado empezamos precisamente co plan especial e se remitiu por fin xa a Medio Ambiente. É dicir, levamos traballando máis dun ano co saneamiento en Lubre. Co cal, parroquias desiguais non. Sí que é certo que non hai todavía en Lubre ninguén que se poida conectar, pero si fixemos os deberes cando nos tocou e cando poidemos para poñer a rede de saneamiento, tanto por parte da Xunta no seu momento, con proxectos da Xunta, como proxectos precisamente do propio Concello, proxectos municipais. E agora o seguimos facendo. E o día que poidamos, traeremos a este pleno, ben no orzamento ou ben nun suplemento, a consignación presupuestaria de 800.000 euros para poder facer o proxecto en Lubre. Pero que a día de hoxe, aínda que traíamos os 800.000 euros, se morren, porque este ano é imposible que se poidan executar. Leva un proceso demasiado lento. Efectivamente, podemos estar, e en eso estaremos todos de acordo. A administración neste sentido é lenta e precisamente, bueno, pois a xente se desespera, pero eso non quere decir que estemos parados. Eso que quere decir é que estamos traballando e que cando se poida traer, se vai a traer. Por iso, lle digo que non é certo, o que vostede di. E a mellor non é de todo mentira, pero si falta a verdade. Porque si é certo que sí que estivemos traballando no saneamento en Lubre. E sí que é certo que estamos traballando tamén pola mellora das praias. E ademais, eu o demostro, simplemente, cos feitos. Nada máis. E cando lle dixen o tema do suplemento en outubro, tranquilo, non estamos falando agora mesmo. Dixen que outros anos tamén se teñen traído suplementos en outubro, no seu momento, cando se vía que había certas carencias cara aos finales de ano. Estoulle falando antes do 2011, antes de que salisen as famosas normativas estatais. Claro, a cousa cambiou nestes últimos anos. Ben, pero xa digo, non é a culpa do Concello de Bergondo. Permíteme solo un... Sí. Solo das cousas. O tema de Moruxo, creo que leva desde fai 3 anos, veciños pagados, iba a ir nun principio a depuradora de Fiobre, e agora se vai facer a conectividade con Gandarío. Creo. Estamos falando de cousas distintas. Para eso precisamente estamos facendo esa conexión da que falamos aí. Cando eu falo de Moruxo é do proxecto do colector en Moruxo que vai directamente á depuradora e que foi aprobado o ano pasado no pleno. E ese é precisamente o que fai recoller todas as fecais no camiño, pero que require expropiacións. Non estamos falando
desto, en donde precisamente hai veciños que non están conectados, sobre todo veciños de Vilanova, porque iban ir a depuradora, como vostede vendía a depuradora de Fiobre, e agora vemos que efectivamente é factible, incluso aconsellable que se vaya á depuradora de Gandarío, e por eso traemos esa proposta. Eu cando lle falo das praias e das propostas das melloras nas playas, lle estou falando do outro colector en Moluxo. Entenderei que ese colector é o que vai ir á depuradora de Gandarío, que en teoría vai eliminar, que vai á depuradora de Fiobre e que vamos ter melloría na Praia do Regueiro. Melloría na Praia do Regueiro este ano xa a temos. Moi ben, vale, perfecto. Eso incluso non se preocupe que yo demostraremos dentro do No, a tempo. mí non me ten que demostrar. Sí, ten a porque... sanidade. Home, que No, vostede é a que a vostede yo temos que demostrar porque... A mí non me ten porque... que demostrar nada, ten que Sí, demostrar a a veciñanza. vostede Que tamén. importante me sinto. Bueno, solamente Sí. unha cousa. O de Lubre, o proxecto de redacción é do 2007. Sí. Vostedes empezaron a maquinaria fai un ano e medio. Por tanto, sí que hai parroquias que van máis rápidas unhas que outras. Por tanto, hai parroquias que teñen máis interés Polas propias circunstancias. polas propias circunstancias. Porque hai sitios e hai lugares en donde non se requieren expropiacións. Claro, efectivamente, e iso é certo. E iso é certo. E donde os proxectos non son de 800.000 euros, e non hai un crédito, nin hai un plan realmente axustado tampouco para iso. Claro, porque o que se fixo foi aproveitar un proxecto do 2007 que o mellor, se se quería ter como outras parroquias, facendo pequenos bombeos para levar as fecales hasta o colector da Fosca, pois tamén se podía facer, pero aproveitaron vostedes un proxecto do 2007 para ahora. Co que estamos plenamente de acordo. Perfecto, entonces non me diga que non teño razón, que ocupo mentiriquillas. Había un proxecto no 2007, se o quixeran facer máis rápido, sabendo que tiña todas estas inconvenientes, había máis fórmulas técnicas para facela. Non? Non, porque precisamente neste caso non. Porque precisamente non, claro, precisamente. Non o que se pretende. Vale. Non o que se pretende. E depois, por última cuestión. Mire, a mí non me ten que demostrar nada. Eu fago a miña labor de oposición co tema das playas. Co tema das playas fago a miña labor de oposición. Lle guste máis ou lle guste menos. Igual que faría vostede se estuera aquí sentado. Como son as analíticas a día de hoxe no Regueiro? Vostede publicou unas. Como son as analíticas a día de hoxe no Regueiro? Que vostede está insistindo en que é unha playa con deficiencias. Oficialmente, non existen. Porque oficialmente hai unha entidade que xa non mide. Vale, pois non se preocupe que dentro dunhos días lle diremos nós o ben que están dando as analíticas no Regueiro, nada máis. Estou lle contestando mal. Non, pero vostede dá a entender que no Regueiro a auga está pouco menos, vamos, que... Non dou a entender nada, digo que di a lei. Digo que digo a lei. As playas que non... Hai que además... De verdade, non intente confundirme. No, é que mire, as playas están... Confundir intenta vostede aos veciños, pero o intenta continuamente. Pola miña culpa, pola súa culpa, probablemente hai xente que ten un concepto equivocado precisamente. Pola miña culpa cerrouse ao baño a Praia do Regueiro. Pero non está cerrado ao baño. Non está cerrado ao baño. Como que non? Ten vostede ali unha corda para non poder entrar. Hai unha normativa que lle di que está prohibido o baño. Vale, está cerrado o baño. Está prohibido, está non recomendado. Está cumprindo unha norma. No. Está cumprindo. Non, estou cumprindo perfectamente o que dio o decreto europeo. Perfectamente. Se fora así, teña cerrada a playa. Perfectamente. E se non acaba de dicirlo vostede, revise vostede realmente o decreto. Ben, ten a palabra o voceiro de Anova. Eu, desde logo, non vou entrar en estas polémicas absurdas e repetidas, gastadas, viciadas, incluso. Señora concelleira. Se non quere oír, pois que quere que lle diga? Non oia. Señora concelleira. Señora concelleira. Se non quere oír, non oia. Eu non interrompín, creo, en ningún momento. Señora concelleira, a ver, aquí non facemos comentarios mentras outro compañeiro está falando de calquer partido. Son a primeira que se fai alguén do meu grupo fai algún comentario mentras vostedes están co uso da palabra, que lles di precisamente que lles chama a orden. Por eso, unha vez máis, a vostede señora concelleira, lle chamo a orde. Señora concelleira, por segunda vez lle chamo a orde. E a la tercera se va usted aquí.
Pois moi ben, abandone por favor a sala, señora concelleira. Que por unha tontería. Unha tontería que, mire, solamente como portavoz, se me permite. Pero que non están vostedes no uso da palabra, están interrumpindo. Consentir hai que consentir a todo o mundo por igual. Pois precisamente, esa é a miña labor. E vostede estar... Muchas gracias por expulsarme. Sí. Es una maravilla eso. Viva Venezuela. Señora concelleira. Solo unha cuestión de orden, se podo. Remate vostede porque Sí, está só unha cuestión de no orden. uso o voceiro de Anova. O que non quere para os demais, non o quere para vostede. Efectivamente, e nunca quero para os demais o que non quero. Eu antes, estou de acordo con vostede. Cando estaba intentando replicarle co tema da conta, non me deixou terminar. Me cortou a palabra e non me diu pé a contestar. E iso que me chamou gran mentireiro. Disculpe, déxeme terminar. Gran mentireiro. Sin embargo, parece que agora prevalece o que di o seu socio de goberno para poder replicar e insinuar o que sea señor con concelleiro, respecto mire, a toda a xa oposición. non está vostede tampouco xa non Entonces, uso da palabra. nos Yo acabo de decir. Nos vamos, porque isto non é un pleno. No. Os plenos vense a debatir. Os plenos vense a debatir, pero non a montar numeritos Non a insinuar. tampouco. Non a montar numeritos. pero vostede E acabo de decir á concelleira simplemente que respetase o mismo que lle digo a calquer outro concelleiro, que respete que está falando outro compañeiro, nada máis. Moi ben. Ten a palabra o voceiro de Anova. Ben, e imos o importante. O importante é que sometemos a aprobación un suplemento de 948.000 euros, donde se recollen unha vintena de obras e actuacións importantes, ao noso xuicio. Obviamente, poderían ser estas e incluso outras. Se fixéramos unha enquisa, saliríanos moitas outras opcións, porque a xente, lóxicamente, percibe unhas necesidades por riba de outras. Eso non quere decir, como xa se dixo neste pleno, que non se este traballando precisamente nesas outras necesidades e nesas outras actuacións. Permítome recordar o que xa anunciaba a alcaldesa, un tema importantísimo que e ademais, dependemos de que nos saia ben, non? Que é o tema dos fondos IDAE. Exactamente, non? Sería unha inversión importantísima e moi grande para chegar a todo o concello, ademais, non? E lograr a eficiencia enerxética dunha zona, o sea, dunha porcentaxe elevadísima do concello, non? E outro tema fundamental é a senda do Río Maior, en Lubre, e, por suposto, o saneamento, dotar de saneamento a eses colectores que a día de hoxe están aí, pero non podemos poñer en servizo, non? Isto como obras fundamentais para o futuro, pero hai outras máis nas que estamos traballando, nas que estamos pensando para os orzamentos e para futuros suplementos que serán cando corresponda, lóxicamente. Ese é o importante. Eu non quero falar agora sen estar presentes os concelleiros que acaban de abandonar a sala, pero eu creo que en ningún momento me referín a eles en persoa, simplemente dixen que tiñamos que eu non ia entrar en polémicas absurdas, porque creo que son polémicas absurdas cando a xente, o que lle interesa son as actuacións e as obras que precisan para a súa parroquia, para o seu lugar e para o concello en xeral. Eso é importante, os demais son fogos de artificio. Si me permite, Sí. porque yo escuché lo de, a ver, que si sale el proyecto este del IDAE, que se mejoraría las luminarias de todo el ayuntamiento. No, de todo no. Bueno, Todo no. bien. Por desgracia, de todo Pues qué pena. De todo Digo no, yo, entonces, ¿qué criterio se ha seguido para que primero sea el polígono y no
Porque o polígono precisamente xa estaba incluído na subvención de parques empresariais e porque no resto do concello tamén temos moita necesidade en donde precisamente, o sea, nos sobraría no resto do concello sin ter que incluir o polígono. O valoramos, valoramos incluir o proxecto do polígono, pero como si o incluíamos nesa subvención en donde bueno, intentamos ser o máis rápidos posibles e o máis áxiles e o presentamos xa, pois, bueno, cando nos permitiu a aplicación subir toda a documentación, e non debíamos esperar, xa que ademais nos fondos SIDAE va por orden de llegada. Vale, entonces... o ideal sería, terías sido esperar a resolución da subvención da Xunta de Parques Empresariais. Eso hubiera sido o ideal, pero non podíamos arriscarnos porque esperábamos demasiado para presentar a solicitude de subvención nos fondos SIDAE. Por lo tanto, foi unha decisión tamén de conxunto e tamén valorado pois, que a asistencia técnica que nos facía, en donde, bueno, temos obras, moitísimas obras en todo o concello, en caso de que nos las den para poder mellorar a eficiencia enerxética e baixar o consumo de carbono, que ademais é unha das cuestións que se plantexan na propia orde, e foi por eso polo que non se incluiu nese defeito, e esa, claro, a verdade non se me ocurriu. Soamente no caso de que nos dirán esa subvención, pois, non sei, ao mellor próximamente, e tuveramos que habilitar o crédito xa, porque a subvención é do 80% e o Concello ten que poñer o outro 20%. A día de hoxe non ten esa disponibilidade. Efectivamente, a mellor nos vemos facendo un suplemento en outubro. O vemos difícil, o vemos complicado que a resolución sexa tan rápida e demais, e incluso a necesidade de ter o crédito neste exercicio. É máis pensando cara ao 2018. Claro, pero de todos modos, si la subvención es del 80%, el ayuntamiento tendría que poner 30.000 euros aprox. No pasaría nada de hacer un suplemento de crédito de, bueno, digo 30, 40. No, pero vostede está falando dos fondos... No, yo estoy hablando de la subvención de parques. Sí, na Lo subvención de que parques... tenemos que poner es el 20%. A subvención de parques empresariais sería como máximo un 20, pero tamén ao mesmo tempo a subvención dá como máximo 120.000 euros. Se nos diran o total, teríamos que poñer pois os 39.000 euros restantes que... Y con eso sería necesario. Vale, entonces, vale, perfecto, hay que poner más dinero de lo que yo preveía, pero no muchísimo más. Y yo sigo diciendo, ¿por qué nos espera la subvención de parques? Que algún año nos la darán, porque ya hemos quedado el anterior y el anterior. Por unha cuestión de tempo, é dicir... No, pero yo me refería, ¿por qué si en el proyecto no está contemplado todo el resto de población, no está contemplado todo Bergondo? Ojalá estuviese, dijo usted hace un momento, sí, ¿no? Pero tenemos un límite que é 1 millón de euros e a máis non se pode ir. Ya, pero yo creo que antes de aventurarnos y todo lo demás, yo tiraría más de sitios por donde hay población caminando que, sigo insistiendo, del polígono, pero bueno. Pero precisamente por iso, é que creo que ou non me expliquei ben ou... Sí, a ver, son diferentes maneras de verlo. Usted me está diciendo, yo quiero poner ahí 160.000 euros para el polígono. Si nos dan la subvención, bien, y si nos la dan, también. Ben, e se non, polo menos temos a consignación. Claro, vale. Vostede di, por que non esperamos a que nos den a subvención? Para hacer la obra del polígono y destinamos esos 160.000 euros a outro alumbrado. Pero eso poderemos facer igualmente. A ver, se nos esperamos a resolución, igual que pasou un ano, a resolución de parques empresariais, e habilitamos o crédito pois ao mellor no mes de agosto, en donde ademais non temos un pleno ordinario, e en donde teríamos que esperar despois a exposición pública dese suplemento. É dicir, o suplemento, aínda que hoxe quede aprobado, mañán non se pode empezar a executar. Claro, e aproximadamente tarda un mes. Por eso precisamente decidimos metelo agora, porque despois non daría tempo a facer todo o expediente administrativo xa non con calma, senón
cumprindo os prazos que marca. A ver, en el fondo yo lo que le quiero decir, ya sin entrar en tantos matices, porque parece que no nos estamos atendiendo, es que para mí es más importante el resto de la población que el polígono de Bergondo. Estou de acordo con vostede. En consecuencia, no considero esa obra prioritaria y sí considero prioritario a lo mejor el alumbrado en determinados lugares en donde no lo hay o es totalmente deficitario. Eso es lo que a mí no me motiva a aprobar este suplemento de crédito, porque eso, lo que le digo, hay otras... a ver, prefiero que se vea por dónde camina la gente y no que vean los del polígono, que al fin y al cabo la mayor parte no son ni de Bergondo. Pero bueno... Estamos de acordo, e xa lle digo, é tamén unha cuestión de consumo, unha cuestión enerxética, e o que sí debemos facer é non primar tampouco excesivamente esas actuacións, porque a fin de contas os nosos veciños teñen deficiencias a día de hoxe nos seus alumeados importantes, ademais, que sí que é así. Bueno, xa digo, trataremos de, si é a través dos fondos IDAE, de resolvelo o mellor que se poida, xa digo, porque nin siquiera co total da subvención chegaríamos a completar a rede municipal. Pero bueno. Ben, creo que está excesivamente xa debatido o tema do suplemento, por tanto, votos a favor do suplemento. Votos en contra. Abstencións. Enténdese, por tanto, aprobado. O punto número 10 é a modificación da ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre vehículos de tracción mecánica. En a Comisión Informativa, en xuntanza do 20 de xullo, ditaminou favorablemente por maioría de votos a favor e propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. O presente expediente de modificación proponse para proceder á regulación das bonificacións recollidas no artigo 95.6, apartados A e B, con respecto á clase de carburante que consuma o vehículo en razón á incidencia da combustión de dito carburante no medio ambiente, así como en función das características dos motores dos vehículos e a súa incidencia no medio ambiente. Por todo antedito, procede a realizar a modificación da ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre vehículos de tracción mecánica nos termos que establece nos seus artigos 15 e seguintes o Real Decreto Legislativo 2, 5 de marzo de 2004, polo que se aprobou o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, e tras ver o informe de intervención en consonancia coa documentación que integra o expediente, propós ao Pleno da Corporación que logo exame do mesmo adopte o seguinte acordo. Primeiro, aprobar provisionalmente, co quórum da maioría simple e legal, a modificación da ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre vehículos de tracción mecánica, cuxo texto modificado se recolle transcrito íntegro no punto primeiro. Segundo, expoñer ao público o presente acordo mediante anuncios no tabuleiro de dictos da Corporación e no boletín oficial da provincia por o prazo de 30 días hábiles que contarán a partir do seguinte a publicación no boletín oficial da provincia para que os interesados poidan examinar o expediente e presentar as reclamacións que estimen oportunas. Terceiro, as reclamacións presentadas serán resoltas polo Pleno da Corporación e de non existir entenderase definitivamente aprobado o acordo provisional, debéndose proceder en todo caso a publicación no boletín oficial da provincia do acordo definitivo e do texto íntegro da ordenanza. Ben, pois como lles comentaba o outro día, despois de ter debatido e de feito no propio grupo de goberno, pois, bueno, lles comentaba unha cuestión que suscita tamén opinións diferentes e todas ademais entendibles. É dicir, no seu día o imposto de rodaje, permítame, bueno, pois o nome que polo que habitualmente o coñecemos, pois grava precisamente os vehículos para que despois os concellos poidan, bueno, pois dispoñer tamén de partidas e de ingresos suficientes para poder facer o mantemento das estradas. É certo que, bueno, que quizá foi perdendo un pouco este espírito, o mellor, o propio este imposto, pero en todo caso, bueno, si son unhas cantidades tamén o suficientemente importantes de ingreso no Concello como para que nos plantexemos seriamente calquer tipo de bonificacións. E por eso, pero xa que tamén estamos, bueno, pois sensibilizados coa cuestión medioambiental e aínda que tamén creemos que a facer unha bonificación do 25%, xa sei que en outros concellos hai nas moi superiores,
digo, pois unha bonificación do 25% non vai a facer que un decida mercar un vehículo híbrido ou un vehículo eléctrico, xa que esa diferencia no imposto pois non é tampouco significativa como para que un decida facer esa compra ou non. E tamén pois, porque non sabemos ata que punto vai a repercutir esta bonificación no cómputo total de ingresos no Concello de Bergondo, e polo iso, polo que, bueno, pois a bonificación prácticamente pois a que se propón, xa digo, pois é dese 25%, tanto pois en vehículos híbridos, onde aí está expresado. Lles comentaba outro día que, bueno, consultamos o texto tamén cos servicios de Diputación, porque son eles, ademais, os que fan a xestión tamén despois do cobro da recaudación dos tributos e, por tanto, tiñan que tamén ter eles claro pois o tema da documentación e demais. E o mismo, bueno, pois xa digo, pois tamén cos vehículos de motor eléctrico e os vehículos tamén que utilicen pois o biogás, un gas natural comprimido, etcétera. Ten a palabra a concelleira non escrita. Bien, se lo decía el otro día en la comisión, 13 meses para gestar, vamos, un cambio en la ordenanza. La verdad es que no sé bien cuál es el objetivo que se persigue, porque, bueno, usted lo mencionaba hace un momento, si es motivar a la ciudadanía para que cuide el medio ambiente, poco le vamos a motivar con ese 25%. Yo le apuntaba también el jueves pasado que después de Betanzos, que tiene un 20% de bonificación, y Cabanas un 25%, somos los siguientes más cutres de la comarca. Los restantes rondan el 50% y el 75%. También es verdad que yo le decía que, bueno, a mí me falta una bonificación para los titulares de vehículos que hacen pocos kilómetros al año, porque eso sí que de verdad protegen el medio ambiente, porque tienen el coche aparcado en su casa. Mi voto va a ser abstención. Sí, bueno, o que xa dicía outro día e, bueno, pois en certo modo, pois entendo tamén a súa interpretación, obviamente. Ten a palabra o vocero do Partido Popular. Gracias. Como xa sabe este pleno, o PP de Bergondo levou a cabo a moción para a modificación da ordenanza fiscal reguladora sobre vehículos de tracción mecánica o 30 de xuño do pasado ano. Un ano máis tarde, comprácenos que se leve esta modificación, pero ainda así, sinto ter que lamentar que só se contemple unha reducción do 25%, cando nós solicitamos en xuño do ano pasado, e así se aprobou aquela moción no pleno, unha reducción de ata 75%. Voulle poñer algún exemplo dos concellos veciños. Carral contempla bonificacións do 75%, Cambre dende o 50% ao 75%, Sado do 50% e Oleiros do 50%. Lamentamos que a modificación da ordenanza siga mantendo un marcado carácter recaudatorio que ocasiona un grave perxuízo ao contribuente e ao medio ambiente, pero aprobaremos a moción coa esperanza de que no futuro se poida subir as bonificacións para os citados coches. Gracias. Sí, a ordenanza é recaudatoria, como todas. Claro, pero é que sin ingresos tampouco podemos facer despois pois as obras e todo o que piden incluso pois o Partido Popular, o que tamén reclama a través de mocións ou a través tamén dos rogos e preguntas. Polo tanto, bueno, pois sí podo entender que é escaso. De todas formas, quero lembrarlles que no seu día tamén lles dimos a oportunidade de que a moción que realmente non propuña ningún texto específico, non falaba nin diferenciaba pois si híbridos, eléctricos ou demais, e se lles deu a oportunidade para que realmente propuxeran un texto un pouco máis específico. E precisamente, como iso non se fixo durante todos estes meses, bueno, pois a proposta do goberno pois é esta, que xa digo, lles pode parecer escasa, bueno, pois efectivamente somos comedidos polo que eu decía antes, non sabemos a repercusión que poida ter precisamente nos ingresos. Estou de acordo con vostede que vendo como vai evolucionando, pois a mellor se pode practicar unha modificación posterior no seu momento, pois ou ben pois porque, bueno, porque incluso salen outros coches tamén que contaminan menos, ou incluso, bueno, pois porque se esa repercusión é moi concreta e é moi pequena, pois incluso a mellor se pode incrementar. Xa digo, efectivamente, é unha ordenanza, pois un pouco, se vostede quere, con unhas bonificacións de mínimos, non?
e en donde, pero xa digo, porque nós mesmos mantemos as dúbidas de que precisamente un coche eléctrico, un coche híbrido fai uso da estrada igual que un coche de gasoil, e independentemente de que o efecto medioambiental sexa obviamente moi distinto, pero o efecto á carretera, o pavimento, que é, polo que eu decía antes, é o mismo, ou polo menos non nos consta, a día de hoxe non nos consta, xa digo, que os vehículos eléctricos pois pisen de forma distinta que Non, evidentemente non gastarán máis ou menos dependendo da cilindrada de cada coche, do peso e de outras variables que desde logo eu non controlo, pero a proposta da alcaldía di que con respecto á clase de carburante en razón a incidencia da combustión de dito carburante non fai alusión a ningún tipo de desgaste de neumático. Precisamente por iso. Pois precisamente por iso eu digo a cuestión interna, de debate interno, e de que entendendo que os coches precisamente fan, aínda que teñen outras melloras, e non serei eu que nas discute, e probablemente dentro de moitos anos pois estaremos todos con este tipo de vehículos, e ao mellor tampouco non nos podemos permitir que ningún deles teña bonificacións. Pero bueno, eso será en todo caso un debate que se terá que dar pois no futuro. Ten a palabra o voceiro de ANOV. Sí. Bueno, xa se explicou, non vou decir nada que non se dixera xa. No propio goberno houve debate respecto a esta cuestión, non? Eu creo que neste tema todas as posturas, polo menos as que se teñen manifestado, son perfectamente entendibles. Creo que hai argumentos máis que suficientes tanto a favor como incluso en contra. Eu creo que un 25%, pois, efectivamente, pode satisfacer a necesidade, creo eu, particularmente, de que nos unamos ao grupo de concellos que xa practican bonificacións e deixemos o pequeno grupo que éramos, e que agora é máis pequeno todavía, de concellos onde non se facía este tipo de bonificacións. Quero recordar que agora queda Abegondo, non sei, un ou dous máis, non quero, Abegondo seguro. Creo que é unha cuestión importante no sentido que acabo de manifestar, pero tamén, insisto, entendo perfectamente os argumentos que se manifestaron no sentido contrario. Ben, votos a favor da proposta, da modificación. Votos en contra? Abstencións? Ben, enténdese aprobada, por tanto, a modificación. Punto número 11, aprobación inicial do regulamento de acollementos civís do Concello de Bergondo. Ben, a Comisión Informativa en xuntanza do 20 de xullo ditaminou favorablemente por maioría de votos a favor e propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. No ano 2009 cumpríronse os 50 anos da Declaración Universal dos Dereitos do Neno e os 20 anos da Convención de Dereitos do Neno, ambas aprobadas pola Asamblea Xeral das Nacións Unidas. Nestes documentos consagranse unha serie de dereitos de carácter universal, indivisible e interdependente, incumbindo todos os poderes públicos a responsabilidade de garantilos, pero o recoñecemento dos mesmos, así como os mecanismos que permiten a súa aplicación e protección, resultan aínda insuficientes, nomeadamente nos relativos aos dereitos sociais, económicos e culturais. A vida actual exixe precisar mellor certos dereitos e impón o recoñecemento de outros novos, como o respeto polo medio ambiente, a garantía dunha alimentación saudable, de tranquilidade, as posibilidades de intercambio, lecer, etc. Neste contexto, o municipio amósase como espazo político e social máis axeitado para facer fronte ás demandas dos máis cativos por ser a administración pública máis próxima a eles. E así, como o Concello de Bergondo leva xa moitos anos fomentando por todos os medios dos que dispón o respeto da dignidade de todos os nenos e nenas e a calidade de vida dos que habitan no termo municipal, que ven das condicións precisas para que poidan gozar da súa infancia. Os acollementos civís ou actos de benvida á comunidade dos nenos e nenas de Bergondo
institucionaliza o compromiso do Concello cos seus dereitos, que son símbolo do progreso da humanidade, en particular coa Declaración Universal dos Dereitos do Neno de 1959 e coa Convención dos Dereitos do Neno de 1989. Neste contexto, o acollemento civil é un acto de natureza civil e laica que ten por finalidade a presentación dos nenos e nenas á sociedade coa pretensión de que se sintan integrados na comunidade e partícipes de dereitos, liberdades e deberes que a todos atinxen. Con esta cerimonia pretendes iniciar os nenos e nenas do municipio no longo camiño das actitudes cívicas que lles conduzan a un porvir pacífico baseado nos valores indivisibles e universais da dignidade humana, a liberdade, a igualdade e a solidariedade. Este obxectivo manifestase no compromiso dos pais ou representantes legais xunto cos padriños ou madriñas con estes valores para que os cativos se convertan en cidadáns e cidadás libres e iguais en dereitos e deberes. Recoñecida o Concello potestade regulamentaria, ao ver o disposto no artigo 4.1 da Lei de Bases de Réxime Local e considerando que estamos diante dunha competencia municipal, dado que a procura dunha educación digna, un medio ambiente saudable, a prestación dos servizos básicos, protección da salubridade, deporte, cultura, etc. son competencias propias municipais que teñen que ver moi estreitamente cos dereitos dos nenos proclamados, entre outros, no artigo 24 da Convención sobre los derechos del niño, ratificado polo Goberno Español o 20 de novembro de 1989, publicado no Boletín Oficial do Estado número 313 do 31 de decembro de 1990, que obriga, entre outras, a que as medidas concernentes aos nenos que tome calquera institución pública ou privada, autoridade administrativa ou poder legislativo, unha consideración primordial a que atenderase será o interese superior do neno, e considerando que o do disposto no artigo 133 da Lei 39 de 1 de outubro de 2015 do Procedimento Administrativo Común das Administracións Públicas que regula a consulta pública previa a elaboración de proxectos de regulamento a través do portal web para recabar a opinión dos suxeitos e das organizacións máis representativas afectadas pola futura norma, se ben este trámite obrigatorio ten excepcións, as do artigo 133.4 con as normas presupuestarias ou organizativas, cando que ocorran razóns graves de interese público que justifiquen que non teñen un impacto significativo na actividade económica, non impoñen obligacións relevantes aos destinatarios ou supostos de tramitación urxente do procedimento. Esta alcaldía entende que a regulación dos acollementos civis non ten impacto na actividade económica e non impón obligacións relevantes aos destinatarios, xa que é algo totalmente voluntario, e considerando o regulamento como instrumento normativo máis axeitado para a súa regulación, propónse ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, ratificar o contido íntegro do expediente na súa consecuencia e aprobar inicialmente o regulamento de acollementos civis do Concello de Bergondo que se transcribe como anexo ao presente ditame. Segundo, continuar a tramitación do expediente remitindo edicto ao Boletín Oficial da Provincia a fin de que, de conformidade co disposto no artigo 49 da Lei de Bases de Réxime Local, se proceda a información pública a audiencias interesados durante o prazo de 30 días hábiles que comezarán a contarse a partir do seguinte o da devandita publicación, inseríndose copia de edicto no tabuleiro de anuncios deste Concello. Terceiro, no caso de que se presenten reclamacións ou alegacións contra o citado expediente, procederase a súa resolución previos os informes oportunos polo Pleno Corporativo, procedéndose unha vez resoltas a aprobación definitiva do expediente e a publicación íntegra do texto do regulamento no Boletín Oficial da Provincia. Cuarto, que no caso de que non se presenten reclamacións ou alegacións contra o expediente, considerarse que o mesmo queda aprobado definitivamente sen necesidade de acordo posterior, procedendo de seguido a publicación indicada no apartado precedente de conformidade co disposto no artigo 49c da Lei Reguladora das Bases do Réxime Local. Ben, non é tampouco unha novidade con respecto, sí que é certo que é unha cuestión que non hai en moitos concellos, pero son en todo caso pois demandas que vai facendo a sociedade, que van facendo pois os veciños, porque tamén é certo que ven que ao mellor pois en concellos máis ou menos alonxados pois que si se están levando a cabo estas accións. Neste caso, bueno, voulle chamar mal o tema dos bautizos civils, pero sí que é certo que vulgarmente é como se lle suele chamar tamén, dicir, nos, bueno, existimos obviamente o regulamento de acollementos civis, e ratificando, bueno, pues un pouco a idea de que estamos nun país laico e en donde todo o mundo pues tamén ten que ter o dereito de, bueno, pues de organizar e de facer pois a súa vida, os seus festexos incluso pois como si o estime. Pois así traemos este regulamento que é moi sinxelo e é un regulamento que en caso de que ademais se mirase verían que está prácticamente calcado pois a regulamentos, incluso tamén coa introducción a regulamentos de outros concellos, pois de concellos de Lugo, de concellos de Pontevedra, de concellos da provincia da Coruña.
E eu aquí, bueno, pois insistiría na cuestión de que isto non ten ningún impacto, como xa se di na proposta, na actividade económica e non impón ningunha obrigación aos destinatarios, é dicir, é unha cuestión voluntaria. E precisamente como unha cuestión voluntaria o que lle damos é a opción a que alguén voluntariamente, si se quere acoller a isto e si quere facer estes actos de benvida, pois o poida facer tamén no Concello de Bergondo, como así o están facendo noutros sitios. Xa digo, non ten tampouco ningún dereito pois administrativo nin moito menos. Non sabemos tampouco, eu dicía outro día, non sabemos se isto de repente vai haber unha cantidade tremenda de solicitudes. A ver, se nos basamos nas solicitudes de matrimonios civís que hai no Concello de Bergondo, podemos decir que é un concello en donde tampouco hai un excesivo número de matrimonios, aínda que de vez en cando se nos xuntan uns cuantos, verdade? Pero que comparado con outros concellos, pois non é, non? E, polo tanto, bueno, pois eso, as condicións que se poñen e que sexan de aquí. Non puxemos tampouco idade, entendemos que, bueno, que non éramos tampouco quen para impoñer que si 2 anos, 3 anos ou demais, e esa é a nosa proposta. Ten a palabra a concelleira non escrita. Bueno, yo no sé muy bien qué opinar de esto, pero lo que sí estoy segura es que bautismo y comunión son propios del cristianismo. Cualquier otra cosa que se le quiera llamar o lo que sea, pues no tiene nada que ver con esto. Este acto que se pretende no produce efectos legales de ningún tipo, como podría ser el matrimonio civil, que sí que reconoce derechos a los contrayentes, a sus hijos, etc. Es potestativo de cada ayuntamiento por lo que se ve. Claro, yo llevo años pidiéndole a usted que seamos pioneros, pero que seamos pioneros en temas que realmente importan a nuestros vecinos. Es que me sorprende tanto la eficacia de esta solicitud, cuando el otro día me comentaba que solo hay un vecino interesado, cuando tenemos cientos de demandas sin cubrir, que la verdad no lo puedo entender. Yo la verdad que no voy a entrar en el tema, y en todo caso, que no tengo nada con que se hagan acogimientos civiles, pero entiendo que sería una iniciativa pues más de ámbito estatal que regule pues todos estos actos para la población laica, que ya le digo, no tengo ningún inconveniente, pero no quiero ser ayuntamiento pionero por eso. Non somos ayuntamento, concello pionero pois neste non, asegurollo que non. Si un se pode se pon a mirar, asegurollo que aparecen moitos máis dos que un de primeiras podía pensar. E o feito de que precisamente pois veña a pleno é porque era unha cuestión tamén bastante sinxela, non requería tampouco de informes de intervención, informes xurídicos, é dicir que precisamente pola súa sencillez, pois era tamén unha cuestión que se podía tramitar tamén con certa rapidez. Iso non quere dicir que, obviamente, ás veces se deixan de facer unhas cousas para facer outras, obviamente. E claro que o bautismo pois é cristiano e a primeira comunión o mesmo. Por eso dixen para que nos entendéramos o tema dos bautizos civís, pero claramente nos o que aprobamos é un regulamento de acollemento civil ou acto de benvida. Non metemos a palabra bautizo por ningún lado, porque precisamente é a simboloxía religiosa que non ten precisamente este regulamento nin o acto que se pretende con el. E se fora o Estado que o regulase, pois mellor. En iso estou completamente de acordo con vostedes. Se iso estuvese regulado a nivel estatal, pois non teríamos que os concellos estar facendo estes regulamentos e, igual que en outras cousas que tamén é así. A ver, yo opino que cuando no entra el Estado es porque tampoco la demanda es tan grande, porque si no seguro que entraría, pero bueno. Bueno, nunca se sabe. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Nos imos a abster. Ten a palabra o voceiro de Anova. O noso voto é favorable. Eu vou discrepar con vostede unha cousa. Non pasa nada. Houve unha época no que o Estado regulaba todas estas cuestións de forma férrea.
É dicir, onde o Estado regulaba que estaban prohibidos os matrimonios civís, estaba prohibido o divorcio, xa non falemos de unións entre persoas do mesmo sexo, etc, etc, etc. O sea que, bueno, en principio, unha pequena prevención ao respecto sobre a regulación do Estado. Ben, sí, son temas diferentes, pero sí que é certo. E só un matiz, no seu día, cando polo Estado se aprobou precisamente a lei do divorcio, parecía que era obligatorio que a xente se divorciase. Non, o que se dan son dereitos, precisamente, opcións de dereitos para que a xente o faga. É o mismo, nós non, con isto, obviamente, non estamos obrigando a ninguén a que faga nada, sino que é un dereito que voluntariamente poden acollerse. Pero a ver, yo de todos modos, a ver si me entero, porque quieren hacer los mismos ritos que la religión cristiana, pero por el lado laico, ¿no? Cambiados, obviamente o rito non é o rito non é o mesmo. Bueno, pero es en los mismos tiempos. Pode parecer. ¿Por qué no inventan otra cosa? ¿Por qué no se inventa otro tipo de cosa? Porque si es presentación en sociedad, seguimos hablando de la presentación en sociedad que se hacía antes a los 18 años, ridiculez extrema, probablemente, seguro que sí, ¿verdad? Pues es que a mí esto me parece más de lo mismo, la verdad. Bueno, eu vexo distinto, pero bueno, son opinións, obviamente. Lembro, non fai tanto, todos nos lembramos, unha das cuestións que os que se oponían a unión entre persoas do mesmo sexo era que se utilizaba a palabra matrimonio. Dicíase que a palabra matrimonio é unha cuestión que designa unha unión baixo a confesión católica e demais, ou outra confesión, pero sempre un sentido religioso. E dicíase que non se debía utilizar a palabra matrimonio. Recórdame un pouco, aínda que sexan cousas diferentes, pero lémbrame un pouquiño, e non as estou acusando. No, pero matrimonio es una palabra que está en el Código Civil para definir una unión. Sí que la religión católica efectivamente es una unión entre un hombre y una mujer. Sí, pero si no me falla... Pero para la religión católica o para los cristianos, ¿verdad? Era así. Vale, pero no es la definición de la palabra matrimonio que prevé el Código Civil, creo recordar. Non é agora, pero precisamente, claro, unha palabra que empezou tendo un significado religioso como parte de un sacramento eminentemente religioso, porque é un dos sacramentos, non? Bueno, vale. Habría que volver a repasar, vale? E que tiña un significado profundamente religioso, obviamente, ao final acabou derivando precisamente nese significado civil co tempo, e entonces, como vostede di, está regulado, pero bueno, este é un debate... No lo sé, yo soy de ciencias, la verdad, no me conozco ese tipo de temas en profundidad. Un debate lingüístico. Ben, votos a favor da proposta da aprobación do regulamento? Votos en contra? Abstencións? Enténdese, por tanto, aprobado inicialmente. Ben, pasamos ao punto número 12, que é a dación de conta das resolucións da alcaldía. Damos conta das 611 a 707. O punto número 13, asuntos urxentes. Ben, por parte da alcaldía se propón un asunto urxente que se lles foi enviado por correo electrónico hoxe. Ben, primeiro hai que ratificar a urxencia. A urxencia está, bueno, pois a fundamentamos nunha cuestión de prazos. Estaba xa convocado o pleno, que se tivo que convocar por mor do festivo do 25 de xullo, se tivo que convocar xa o venres, non? Se non me falla a memoria, e o luns recibimos, bueno, pois a documentación do xulgado, pois para remitir e personarnos nun procedemento xudicial, nun contencioso para outubro. Polo tanto, si traemos esa cuestión de a urxencia, xa digo, se fundamenta na cuestión de prazos para poder xa deixar este tema neste pleno de xullo, xa que no pleno de setembro pois andaríamos moi xustos de tempo. Algunha cuestión referida á urxencia? Ben, pois entonces damos lectura á proposta.
A proposta da alcaldía é a seguinte: con data 24 de xullo de 2017, número de registro de entrada 5.453, recibese neste Concello escrito do xulgado do contencioso administrativo número 1 da Coruña, no que se notifica que admitese a trámite o recurso contencioso administrativo procedimento abreviado 149/2017 interposto por María Pardo Fafián contra o acordo plenario de 25 de maio de 2017 desestimatorio do recurso de reposición interposto pola recurrente en materia de compatibilidade e contra a resolución da alcaldía 452/2017 de 18 de maio desestimatorio do escrito presentado pola interesada 26 de abril de 2017 contra actos de execución do acordo plenario do 30 de marzo de 2017. Solicitan a remisión do expediente administrativo e sinalase vista para o vindeiro 19 de outubro de 2017 ás 10 horas e 45 minutos. Considerando que debe prepararse o expediente administrativo para a súa remisión ao xulgado e a defensa municipal e considerando que o mes de agosto é inhábil efectos xudiciais engadido a que non hai pleno ordinario no mes de agosto, non pode desearse para o pleno ordinario do mes de setembro, xa que non poderían cumprirse os prazos previstos na lei 29 13 de xullo de 1998 reguladora da xurisdicción contencioso administrativa. Considerando que recurrirse no mesmo procedimento dous actos administrativos, un de competencia da alcaldía, resolución 452 de 2017, que consonte co disposto no artigo 21.k da lei de base de réxime local e competencia da alcaldía para a defensa do Concello en materias da súa competencia, e outro de competencia plenaria, o acordo do pleno de 25 de maio de 2017 en materia de compatibilidade e competencia plenaria consonte que dispón o artigo 9 da lei 53 de 26 de decembro de 1974 de incompatibilidade do persoal aos servicios das administracións públicas, corresponde ao pleno adoptar o acordo en materia de defensa da corporación. De conformidade co disposto no artigo 4b do Regulamento de Asistencia Xurídica, Económica e Técnica aos entes locais aprobado pola excelentísima Deputación Provincial da Coruña, sesión do 25 de maio de 1988, publicado no Boletín Oficial da Provincia número 245 de 25 de outubro, visto o artigo 22.2 J da Lei de Bases de Réxime Local, en consecuencia de conformidade co disposto no artigo 49 da Lei Reguladora da Xurisdicción Contencioso Administrativa, propós ao pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, persoarse no procedimento citado perante o xulgado do Contencioso Administrativo número 1 da Coruña en relación ao procedimento abreviado 149/2017 e exercitando este Concello a súa defensa, encomendando tal defensa e representación ao letrado asesor xurídico da excelentísima Deputación Provincial da Coruña, don Ramón Valentín López Rey, ou calquer outro letrado adscrito a dita asesoría xurídica, de conformidade co disposto no artigo 4 do Regulamento da Asistencia Xurídica, Económica e Técnica aos entes locais aprobado pola Deputación Provincial da Coruña en sesión do 25 de maio de 1988, publicado no Boletín Oficial da Provincia número 245 de 25 de outubro. Segundo, que pola alcaldía se procede ao otorgamento aos poderes judiciais que resulten pertinentes e de cantos documentos se sean necesarios para tal fin. Terceiro, comunicar esta designación ao letrado asesor xurídico da excelentísima Deputación Provincial da Coruña e ao mesmo tempo facilitarlle cantos antecedentes e documentación se sean necesarios para os fins indicados. E cuarto, remitir o expediente administrativo xulgado do Contencioso Administrativo número 1 da Coruña para os efectos do disposto no artigo 50.2 da Lei de Xurisdicción, emprazar a todos os interesados no expediente administrativo para que poidan comparecer e persoarse en autos mediante procurador con asistencia de letrado ou valéndose tan só de abogado con poder por efecto perante o xulgado do Contencioso Administrativo número 1 da Coruña no prazo de 9 días. Ben, non é habitual, claro, que este tipo de cuestións veñan a pleno porque case sempre son competencia da alcaldía, tal e como se di tamén, que porque se recurren dúas cuestións, unha cuestión de competencia de alcaldía e outra de competencia plenaria. O se dixa na propia proposta que o expediente, un expediente, por tanto, competencia do pleno e, por tanto, debe ser o pleno precisamente o que faga esta pronunciación e é, pois, eso, basicamente a de persoarse no procedimento e a de encomendar a defensa ao letrado da Diputación. E, polo tanto, bueno, pois xa digo, por eso é a proposta que se trae a pleno, a que se persone e que esa defensa pois se faga a través do letrado da Diputación, que, por certo, xa foi tamén o que fixo no seu día un dos informes dos que contaba o expediente. Ten a palabra a concelleira non escrita. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Ben, votos a favor da proposta, personamento. Téndese por unanimidade. Ben, o punto número 14 son os robos e preguntas. Ben, hai unhas preguntas do pleno anterior que se fixeron xa no propio pleno por parte de veciños de Bergondo, que aínda que non está, vou a dar resposta para que quede constancia tamén en acta. Decían, rogamos que no próximo pleno nos diga como está a elaboración do plan xeral.
pois entendemos que xa piques de entregar o documento, xa que, bueno, están vostedes convocados pois para a comisión tamén do pexón do próximo lunes, en donde a previsión é de que se entregue o documento borrador. Cando se vai a convocar a comisión de vertidos, bueno, pois a verdade é que todavía non temos data. Que tipo de accións vai levar o Concello contra a sentenza da Pedralba? Bueno, a verdade é que contra a sentenza nada, porque en todo caso lle está dando a razón ao Concello, despois, por certo, de 4 sentencias gañadas. Pero todavía estamos no proceso que cabe recurso de casación, polo tanto a resolución non é firme. Cando sexa firme, pois se verá se deciden presentar un plan especial para legalizar ou o que sexa. Polo tanto, polo de agora, bueno, o resumen é que non estamos en sentencia firme. E rogamos que tamén que se nos diga que efectivamente a RPT está fora de prazo e que se vai a facer con ela. Bueno, que dixo que na RPT. Ben, a RPT non é que estea fora de plazo, rematou o contrato, pero como así se comentou no seu día, o compromiso era de finalizala e, por tanto, se sigue traballando na proposta. Creemos que, bueno, que xa pouco queda, tamén xa posiblemente por negociar, pero, bueno, ainda teremos previsiblemente unha mesa de traballo próximamente. Algún rogo ou pregunta máis? Non? Ben, pois entón levantamos a sesión. Moitas gracias.